Ben, imos a dar comezo ao pleno ordinario deste mes. Primeiro, bo día a todas as persoas que nos estades seguindo a través dos medios da nosa canle de YouTube, as que estades aquí no Salón de Plenos e a toda a corporación. Ben, na parte resolutiva, o primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se alguén quere comentar algo e se non procedemos a aprobala por unanimidade. Ben, queda aprobada por unanimidade. O punto 2 é o expediente 1330 do ano 2025. É un procedemento xenérico dos festivos locais. Pásolle a dar a palabra á concelleira señora Gómez. Gracias, alcaldesa. Boa tarde a todos e a todas. Traemos hoxe a proposta dos dous festivos locais para o ano 2026. Como cada ano, tratamos de escoller días que teñan un significado especial para Burela, tanto a nivel cultural como social ou económico, e propoñemos así, pois, o 17 de febreiro, martes de Entroido, un día moi celebrado pola veciñanza e moi demandado polo comercio local, e o 8 de xuño, o luns das festas patronais, unha data tradicional para nós. Son dúas datas que axudan a manter vivas as nosas tradicións e dinamizan a vida local. Por iso pedimos o apoio da corporación para esta proposta. Moitas gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Antes de nada, quero excusar a ausencia da miña compañera Encarnación Bernal, que por motivos persoais se tivo que ausentar no pleno de hoxe. No referente ao punto que se trae aquí hoxe, dos festivos locais, alégranos que aprenderan ben a lección, que se deixaran de experimentos e que ninguna asociación lles tivera que ler outra vez a cartilla para recordarlles cales son os festivos máis recomendables para poñer en Burela. E, polo demais, nada máis temos que dicir. Señor Pillado. Ben, nos unímonos á brillante exposición feita polo compañeira Gómez Pardo en Cron. Pois estamos a favor deses festivos locais. Moitas grazas. Señor Eiroa. Sí, moi boa tarde, señora alcaldesa. Boa tarde tamén ao resto de concelleiros, concelleiras, público aquí presente e que nos poda estar a seguir na canle de YouTube. Nada, este primeiro punto pois, é un trámite no que se teñen que dispor os festivos locais para o ano vindeiro. Pois nós non temos moito que engadir neste punto. Cando se fixo isto no 2023, pois para o 2024 optáronse por días festivos o luns das festas e o día de San Xoán. Recordemos que a señora alcaldesa dixera que fora unha aposta para promover San Xoán e para colaborar coa Asociación da Festa Castrexa nesa celebración. Pois para este ano xa se volveu a cambiar, puxose martes de Carnaval e o luns das festas de Burela e pois agora volvemos a retomar a mesma situación, non? Martes de Carnaval e luns das festas de Burela para o ano 2026. Isto para nós é simplemente un punto de xestión, habrá quen valore máis positivamente que sexan outros días, outros que estes tamén. Nós non temos nada que engadir neste punto. Moitas grazas. Señora Gómez. Nada, simplemente recordar que a elección destes días festivos locais é unha cuestión anual e que pode variar en función de outros festivos autonómicos ou nacionais. Nada máis que engadir. Señor Rouco. Sí, nada máis que engadir. Nós estamos de acordo coas datas elixidas. Vamos, moitas gracias. Señor Pillado. Nada que engadir, moitas grazas. Señor Eiroa. Moitas grazas, señora alcaldesa, nada que engadir. Moi ben, procedemos entón á votación deste punto. Votos a favor? Abstencións? Ben, unha abstención. 12 votos a favor e unha abstención. No, 9 votos a favor e unha abstención. Aproveito tamén para enviarlle un saúdo ao noso compañeiro Ramiro Fernández, que tampouco nos acompaña hoxe aquí. Continuamos no seguinte punto, é o expediente 2485, é un expediente de contratación e a licitación do servizo de recollida de lixo. En este caso, vai expoñelo
a compañeira señora Eijo. Hola, boa tarde a todos e a todas. Gracias, señora alcaldesa. Traemos hoxe a pleno a aprobación do inicio dunha nova licitación para uns servizos moi importantes do día a día do noso concello. Sepárase por lotes, porque así o indica a norma xeral. Por unha banda, a recollida de lixos, suministro e mantenimento de contenedores e a limpeza das rúas e praias, e por outro, a xestión do punto limpo e recollida de voluminosos. Ata o de agora, estes servizos estaban incluídos nun contrato asignado con Urbaser no ano 2020. Caducou este pasado xuño e está prorrogado de forma excepcional, por iso toca licitar un novo. O orzamento do contrato increméntase en 380.000 euros aproximadamente ao ano, con respecto ao actual. Isto prodúcese porque habrá melloras na frecuencia que se inclúe o servicio para os 365 días con festivos e fins de semana. Habrá máis persoal destinado a rozas, máis zonas atendidas, como por exemplo o cemiterio, e mellor atención reforzando a limpeza dos contenedores. Habrá unha brigada semanal para limpezas intensivas en horario de tardes e outra brigada para fines de semana e festivos en horario de mañáns, para limpezas especiais. Tamén porque aumentou o salario no convenio do sector e actualizáronse os custos laborais. Outro motivo é que en 4 anos houve un incremento xeral dos custos de combustible, maquinaria e mantemento que afectou a todos os contratos públicos nos últimos anos. E porque se inclúe unha partida específica para a renovación e mellora de contenedores. Falamos de 241 novos contenedores. O que se aproba hoxe aquí é o inicio do proceso legal para sacar ao concurso público estes servizos imprescindibles para a veciñanza, con todos os informes técnicos, xurídicos e económicos xa preparados. En resumo, vai ser mellor servizo, mellores medios e cumprindo o que marca a lei coas melloras salariais. Nada máis, gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Antes de meterme a fondo con este punto da orde do día, despois do pequeno batiburrillo que houve co tema do reconto de votos no punto anterior, hai que aclarar, vostede creo que dixo 9 votos a favor e unha abstención. Creo que está grabado así. Son 10 votos a favor e unha abstención. Non sei como recolleu a señora secretaria. Vale, pois era simplemente aclarar iso. No referente a este punto da orde do día. O primeiro que calquera pode ver, se está atento ao día a día de Burela, é algo que levamos denunciando dende o comezo do seu mandato, señora López Moreno, que o seu goberno non para de arrastrar os pés. Concedeuse unha prórroga á actual concesionaria do Servicio de Recollida do Lixo e Limpeza Viaria dun ano, o ano pasado, que finalizou hai mes e medio, e ao longo dese ano, en lugar de aproveitar para poñer a funcionar e sacar en tempo a prazo agora poñer a funcionar xa esta nova concesión cunha nova empresa, vostedes están a facer o que deberían haber feito o ano pasado. Haber axilizado esta documentación. Lembremos, a actual concesionaria, a empresa Urbaser, está a prestar un servicio agora mesmo fora de contrato. Nós consultamos se había algún tipo de documento que avalara que continuara prestando ese servizo, algún decreto de alcaldía, por exemplo, e dixósenos que non se atopara nada nese sentido. Xurden varias dúbidas. Que vai a pasarse neste... Deus non o queira, porque isto pode alargar. Probablemente hasta o ano que ven teñamos unha nova empresa concesionaria, probablemente, segundo os tempos e plazos que normalmente estamos acostumados neste Concello de Burela. Que pasaría se xurde algún accidente con algún traballador? Non hai ningún documento que avale, tal e como se nos dixo, que esta empresa continúe prestando o seu servicio, porque a súa prórroga xa finalizou. Prestou 4 anos de traballo, que era a concesión que se lle adxudicou no seu día, e prorrogouselle un ano máis. En lugar de aproveitar ese ano para que este goberno puxara a funcionar o novo contrato, o novo concurso de licitación, e a día de hoxe xa tivéramos unha empresa nova contratada legalmente, pois o que estamos a ver é que estamos no que xa teríamos que haber empezado a facer hai un ano. Novamente, como dixen xa, ao comenzar esta exposición, o goberno da señora López Moreno volve a arrastrar os pés. Entranos certas dúbidas, a empresa concesionaria en que condicións está a prestar o servizo, cales son as tarifas que está a exercer, porque o seu contrato finalizou, non ten obriga legal de seguir mantendo esas tarifas.
Canto lle está pagando o Concello de Burela ao mes a esta empresa concesionaria? Son dúbidas que nos xurden. É que a calquera veciño que lle interese o bo devenir do Concello de Burela debería preguntarse. No tocante a varias cuestións que dixo a concelleira Patricia Eijo. Melloras salariais haberá. Non digo que non, melloras salariais haberá. Pero, despois de ver o listado do persoal que vai a ser subrogado, habería que plantearse moitas cousas neste Concello. Como é posible que un traballador que leva máis de 20 anos traballando neste servicio, que o levan subrogando 20, 24 anos, subrogado, cobre exactamente o mesmo que un traballador que leva un ano? Como é posible eso? Como é posible eso? Non existe antigüidade neste tipo de contratos. No tocante a máis cuestións, falaba de varias melloras a concelleira de Economía e Facenda. Falaba de varias melloras. De melloras nos contedores, de melloras no servicio, de encarecemento do servicio. Pero é moi curioso, moi curioso. A licitación que houve no ano 2019, a última licitación que houve, a licitación base que se sacou naquele momento era €500.000 máis elevada que a actual licitación. É que nestes 6 anos non se encareceu o custe da vida en Burela. Como é posible iso? Que se saque unha licitación €500.000 inferior á que se sacou hai 6 anos. Isto tendo en conta que haberá baixas, supoñemos que haberá baixas, menores que as que houve hai 6 anos, porque a diferencia é máis grande, pero isto dá que pensar, dá moito que pensar. E polo de agora, nada máis. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, moitas grazas, señora alcaldesa. Recordar, como facemos moitas veces, que estamos aquí para mirar polo interese da veciñanza de Burela e da integridade do Concello de Burela. Entón, creemos que o máis apropiado para iso é intentar, pois, na medida do posible, mellorar o servizo. É un pouco ese objetivo da licitación que se trae aquí. A compañeira Patricia Eijo expuxo esas melloras que evidentemente acarrean un incremento no custe do servicio, porque tamén evidentemente, como xa recordou, encareceuse a vida, tamén hai unha mellora das condicións salariais considerable. A mí me chama a atención da anterior intervención do señor Manuel Rouco é dicirlle aos veciños o que se deben preguntar. Os veciños de Burela teñen a soberanía suficiente, por sorte, para saber que teñen e que non teñen que preguntarse. Desde logo, creo que o noso cometido aquí non é impoñerlles o que teñen que preguntarse, o que teñen que pensar, senón defender as nosas posturas e mirar polo seu interese, non dicirlles que teñen que pensar ou que non teñen que pensar. E ben, polo de agora, nada máis. Nós estamos a favor. Señor Eiroa. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, seguramente o público que temos hoxe aquí na sala, máis o que nos pode estar a seguir pois, nos medios telemáticos, igual estaban agardando que no pleno de hoxe pois, se poidera tratar algún punto interesante, pois, como poidera ser, bueno, lóxicamente interesante baixo a miña opinión, como poidera ser pois, a aprobación dos presupostos para este ano, como poidera ser, por exemplo, pois, non sei, a obra de humanización de Curros Enríquez, no que o Concello vai inverter 217.000 euros. Bueno, esta supoño que a sacarán un poquinho máis pa diante para ir preparando o terreno para as próximas eleccións municipais, bueno, tratando de convencer a xente de todas as cousas maravillosas que fan, non? Pero lamento comunicarlles que non, hoxe vai ser un pleno, pois, non creo que haxa moito movimento. Como vimos no punto anterior, trouxemos a aprobación dos días festivos para o ano que ven. Neste punto, pois, traemos o que é a preparación do contrato de lixo que, efectivamente, pois, caducou no mes pasado. A empresa que está ofrecendo o servicio actualmente está traballando en precario. Pois, descoñecemos as condicións, descoñecemos o custo do servicio, descoñecese moitas cousas. Por lo tanto, este é un trámite que vai tarde, pero, ao fin e ao cabo, é un trámite. O contrato rematou e hai que preparar un novo e pouco máis hai que engadir. Lóxicamente,
o que se pode debatir son os puntos deste contrato que, como ben dixeron dende o equipo, perdón, dende o grupo socialista, pois son maravillosas, son fantásticas, bueno, vai estar todo realmente ben, non? Os puntos que quedan a continuación tampouco é que sexan moito máis aló. No seguinte punto é un regulamento sobre a canle de denuncias para protexer a funcionarios e a persoas que traballen para o Concello de Burela sobre posibles represalias cando fan algunha denuncia. Perdón, señora, cíñase a este punto, de que Sí. falamos a continuación. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Estou no punto, non se preocupe. Un regulamento, despois temos outro regulamento do Consello Local de Infancia, pois para ter en conta as valoracións dos nenos do Concello de Burela para tomar decisións políticas, despois un regulamento do Comité de Praias, bueno, en fin ao cabo. Este é o resumo que lles podo facer. Entendo que o público que veo aquí pois, xa está aquí, pero que quen esteña nas súas casas pode dedicarse aos seus quefaceres, non? Ben, neste punto que nos toca, é que pouco máis temos que decir. O que presenta aquí o Partido Socialista é unha continuación do que xa se leva presentado en ocasións anteriores, cambias a data, mellorase un pouquiño, damos aquí un pouco de maquillaxe, e presentámoslo, e dicimos que todo é fantástico, e que se van solucionar todos os problemas, e despois, pois, claro, o resultado, cando se presenta algo similar do que hai, pois o resultado suele ser parecido ao que temos hoxe en día, non? Habría que valorar e debater, pois, as distintas incidencias que sufre o Concello de Burela no tema de recollida do lixo. E de momento, nada máis. Moitas grazas. Señora Hijo. Gracias. Bueno, por un lado, quería comentar que, salvo error, as condicións laborais están pactadas nun convenio que será o que ten en conta esta licitación. Xa dixe na primeira exposición que acabou o contrato en xuño, de feito está un servicio en precario de facto, como está pasando en moitas administracións. Por iso queremos levar isto adiante canto antes. Para o señor Eiroa, este asunto pois parece que non é bastante importante. Para o meu entender, estamos falando dun servizo esencial que afecta directamente a calidade de vida de toda a veciñanza. Pretendemos que se faga un bo servicio, aumentar o persoal, adaptar salarios ao convenio actual, crear brigadas novas, incluir a limpeza de fin de semana e investir en contenedores, por exemplo. Co cal, pedímosles que sexan responsables e voten a favor da licitación deste contrato. Gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Oiga, señor Pillado, moitas gracias. Xa sabemos que vostede é un mestre, o seu formación política son os mestres do que deben decir, pensar e expresar todos os demais, pero, oia, na miña liberdade de expresión, eu dirixirei aos veciños e veciñas de Burela con respeto, pero como eu crea oportuno. E mire, se os veciños e veciñas de Burela son vos pensadores, vos pensadores, que xa demostraron non hai tanto, Sí, non hai tanto. O Partido Popular de Burela sube un 53% nas últimas eleccións locais. O BNG e o PSOE baixaron un 10% cada un nas últimas eleccións locais. Mire, se son libres pensadores e ás veces pensan ben, ata pensan ben. O que acaban de comprobar os veciños e veciñas de Burela que teñen a seguir este pleno, tanto en directo como na distancia, é que a señora Patricia Hijo non respondeu a ninguna das cuestións que planteábamos na nosa primeira intervención. Non aclarou como é posible que facendo subas, melloras o contrato, o prezo da licitación base deste contrato que se pretende sacar sexa $500.000 de euros menor que o que se sacou hai 6 anos, cando o IPC subeu un 20% nestes 6 últimos anos. Como é posible? É un pouco extraño. De feito, mire se é extraño que hai cuestións que nos chaman moito a atención. A consultora ben coñecida por todos os que siguen habitualmente os plenos de Pontevedra, que lles fai a vostedes normalmente este tipo de cuestións, que lles redacta, pois, bueno, nesta ocasión, a verdade, houve alguén máis, non só o Grupo Municipal Popular, que se deu conta dos múltiples fallos que comete
na redacción dos seus documentos, e o secretario tivo a ben informar negativamente dunha primeira proposta das pregos de cláusulas administrativas particulares e pregos de técnicos do servizo. Despois diso, nun tempo récord, correxíronse eses erros en 15 días, apenas, mire, cando queren apúranse, e puídose traer a pleno esta cuestión. Non se aclarou tampouco como é posible que a actual empresa que está a prestar o servicio de recollida do lixo e limpieza viaria está prestando o mesmo cando xa finalizou a súa prórroga, ese contrato en precario, sen haber ningún documento oficial asinado por ninguén, nin tan sequera pola máxima responsable deste Concello, que avale que continúen prestando ese servizo. Non se aclarou eso. Mira que era ben sinxelo de aclarar, pero non o fixeron. Por iso que nos xurden numerosas dúbidas. Non só arrastran os pés, como xa dixemos, isto tiñase que haber feito ao longo do ano pasado, ao longo deste último ano, para ter agora xa unha empresa prestando o servicio en condicións legais, con contrato firmado, asinado. Non dubido de que haxa un convenio entre o persoal de Urbaser e a empresa concesionaria que de turno, pero a verdade é que é francamente mellorable. Francamente mellorable. E máis, vostedes venderonlles no seu día que ian ser mediadores para mellorar ese convenio. Non sei en que quedou todo iso. Aquí, dende logo, nas tarifas que se ven aquí que puidamos comprobar, non se reflexe nas melloras salariais. E, por certo, chamounos moita atención, isto xa é como tema anecdótico, que fora a propia empresa a que lles escribira, fixera a entrada de rexistro 3 ou 4 días antes de que a alcaldesa se lembrara de solicitar a tabla de persoal que ten que ser subrogado. Foi a propia empresa a que lembroulle a alcaldía que tiña que solicitar iso para telos en conta para poder subrogalos. Está no expediente, non di a cabeza, está no expediente. 3 ou 4 días despois de facer ese registro de entrada á empresa concesionaria, a alcaldía lembrouse de que había que solicitar ese documento. E para iso sí que tramitou unha documentación para implementar o contrato que está a prestar en precario a empresa Urbaser actualmente no Concello de Burela. Para iso non se moveu. Ata onde nos sabemos non hai ningún decreto da alcaldía asinado que lle die cobertura legal a esta prestación deste servicio agora mesmo en Burela. E, polo demais, tendo en conta todas estas cuestións, como comprenderán, nós non imos apoiar este punto. Moitas gracias. Señor Pillado. Moitísimas grazas, señora alcaldesa. Ben, vou por parte, señora Eiroa. Teño que recoñecer que vostede hoxe conseguiu sorprenderme por partida doble, porque dixo que neste pleno non vin, despois pasou a fazer un resumo do orde do día do pleno, que eu creo que xa o vamos desgranando, non fai falta que o indique vostede de principio, pero, bueno, agradeceselle. Vostede dixo que non viñan temas interesantes como, por exemplo, os orzamentos. Cando ano pasado, no debate dos orzamentos, vostede dixo que será un trámite e que incluso que non pasaba nada se non había orzamentos. Pero agora parece que xa colleu o gusto e xa ten maior querencia polos orzamentos do Concello de Burela. E logo fixo outra cousa sorprendente, que casi invitou a xente que nos sigue por internet a que lle mande un saúdo a deixar de seguirnos, porque prácticamente dixo que era mellor que nos estuveran a seguir, algo que me chama bastante a atención, pero, bueno, por moi comento, moitas grazas por sorprenderme, porque sempre de agradecer. Ahora paso xa co señor Rouco por as alusións festas, nesto que dice do que pensan ou non pensan os veciños, ou do que podemos ou non decir aos veciños. Claro que, como vostede a veces insinúa que isto é unha dictadura, pois debía estar eu nese mundo virtual no que vostede dice que isto é unha dictadura, pero mire que se é tal dictadura que incluso o secretario corrixe o expediente, fai un informe desfavorable, corrixe, volvese a facer un informe favorable, vai a dictadura na que acontece todo iso, non, que vostede a veces nos debulla. E logo, incluso, non sei se con eso quere dicir que o secretario do anterior contrato que se licitou non funcionou, non o fixo correctamente, ou non sei se é tamén un ataque ao secretario que licitou o anterior contrato, ou que lle mando tamén un forte saúdo. Pero, bueno, falou vostede dos veciños de Burela, onde nos colocaron. Os veciños de Burela vostede deixaron na oposición, por segunda vez.
Iso é o que dixeron os veciños de Burela libre e democráticamente. Iso é o que aconteceu, a realidade dos feitos. Non sei, igual vostedes sale coa de non son alcalde porque non quero como o señor Núñez Feijóo, pero a realidade é que vostede deixaron na oposición. É posible que vostede siga anclado nese momento. É posible que siga anclado ou é posible que esa posición lle sexa cómoda. Pero iso xa é cuestión súa na que eu xa que non vou entrar moitas grazas volvendo ao rego e nós estamos a favor. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Señor Pillado, está vostede aí como fiel escudero, dándolo todo, A verdad, un traballo encomiable, sí, señor. Ben, non vou dar leccións de nada, porque eu non son quen para dar leccións de nada. O que sí me gustaría matizar é un par de cousiñas, porque tanto o señor Pillado como a señora Eijo puxeron na miña boca algo que eu non dixen, que este punto non era importante, ou que os orzamentos, por ser un trámite, non sexan importantes. Eu en ningún momento dixen que ningún punto do que se tratase neste pleno no organismo máis importante do Concello de Burela non fose importante. Pero hai puntos que se poden tratar por iniciativas e hai outros puntos que se poden tratar porque son trámites propios do que é o funcionamento dun Concello. Por tanto, non poñan palabras na miña boca que eu non dixen. Agradeceríallo, señor Pillado, agradeceríallo, señora Eijo. Ben, deixar de seguirnos outra... Sí, porque é que volvo a resumir. Estamos tratando un punto no que se vai expoñer todas as cosas que poden presentar algo de mellora, que se pode presentar algunha incidencia para debater, pero o equipo de goberno dá todo por ben feito, porque sí, porque mandan eles, de momento, hasta o ano 2027, será así. Entonces, pa que? Pa que vamos aquí a expoñer todas as incidencias que existen na recollida, no servizo de recollida de lixo, no documento, contrato que aparece aquí? Para que? Non vai influir en nada. Entón, pues, dicirlo aos veciños e veciños de Burela, pues, mire, pues, si nos queren ver, aquí estamos, porque é a nosa obriga, pero que tampouco se van perder gran cousa. E xa para rematar sobre este punto, é que volvo ao mismo. É un documento que sigue na mesma liña de outras veces que se presentou, polo tanto, o resultado que se espera do mesmo, cando se aprobe, pues, que efectivamente eu estou de acordo co señor Rocco, será, pois non sei, igual no segundo trimestre do ano que ven, pois esperemos que os resultados non sexan os mesmos, pero moitas grazas. Ben, non iba a intervir, pero teño que facelo. Eu entendo que dá traballo prepararse un pleno, dá traballo prepararse un punto, pero non deixan de sorprendernos. O señor Rouco, hoxe contábamos con que nos dixera que era demasiado caro, porque a compañeira Eijo comezou expoñendo a cantidade exacta que costa o servizo de recollida de lixo no noso concello e que cada ano estamos pagando 832.697 euros. E imos pasar a pagar 1.212.869 euros, 380.000 euros máis ao ano a expensas da baixada que fará a empresa que leve a licitación. Esa é a realidade do custo actual contra o prezo que estamos poñendo hoxe encima da mesa. Ademais, a compañeira expuxo o motivo deses 380.000 euros. Pregunta vostede polo convenio. Pois sí que me chama a atención que en estes 2 anos tan atento que estaba vostede en aquelas eleccións, non? Con todos os traballadores e traballadoras sacándose fotos en aquela folga que pedía unhas condicións dignas e que con este convenio que asinaron e con este contrato do lixo, pois agardemos que no ano 26 efectivamente pois poidan subir un 16% do seu salario, no 27 un 5 máis. Extrañame que vostede, o sea, dícenos a nós que se nós temos información, que se estivemos pendentes, que se non, vostede tamén tería esa responsabilidade de estar pendente dese convenio da mellora salarial, xa que tanto estivo en aquel momento.
Contrato en precario. Si temos un contrato agora mesmo en precario, mentras que licitamos ese servizo, dun dos servizos, ademais, que é os máis importantes do noso Concello, será porque se pode ter. Vostede sempre está con ese xogo da señora alcaldesa non firmou este papel, non se asinou aquel documento. Sempre ten o mesmo discurso e, en realidade, as súas intervencións son vacías. Porque o que debería sería aportar algo, ver que leu vostede o prego, isto gustoume máis, isto non nos convenceu tanto, porque vostedes decidiron aumentar este servizo ou quitar este outro, pero vese, pois que non o miraron. Que non o miraron, e van ao de sempre. E que o de sempre? As súas publicacións en redes sociais, as publicacións que sacan unha vez e outra vez, de contenedores, sí, a que despois outras persoas lle dan like e se ríen. Non, é que din estas publicacións, pois, por exemplo, vou coller unha, hai moitísimas, pero esta faime moita gracia. Esta é a burela bonita da señora López Moreno, que podemos contemplar estes días ao carón de Arcadio Pardiñas. Están ao quite de unha bolsa de lixo mal tirada, unha gaviota que colle esa bolsa e a tira, un camión que ese día tuvo un problema. Así é como creen que se mellora a Burela. Sinceramente, eu creo que unha persoa que se mofa do lema que no seu día se pretendeu non facer co maior entusiasmo, que é xogar co bonito de Burela, non? E de Burela bonita. Unha persoa que se mofa dese lema, eu teño claro que non quere a Burela. Pero nada, absolutamente nada. Absolutamente nada. Porque Burela todos sabemos que pode ser máis bonita ou menos bonita, pero quen quere a Burela e quen traballa por Burela intenta que o sexa. Non sube esta porquería para intentar que? Isto é o que fai o Partido Popular e os palmeros pretendendo mellorar o servizo de lixo do noso Concello. E nada máis que engadir, como dice aquí o compañeiro Iroa, que non lle vou ni contestar, e que sempre, en todas as intervencións, sempre acaba dicindo pouco temos que dicir. Pouco temos que dicir. Vostedes poden ir para facer tareas do que sexa e non atendan ao pleno, porque non hai nada interesante que contar. Que lle vou a contestar? Absolutamente nada. Procedemos a votar. Votos a favor da licitación do contrato de lixo. 5 votos a favor. 6, perdón. 6 votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 5 abstencións. Ben, continuamos co seguinte punto, que é o expediente 989 do ano 24 e do canle de denuncias do Concello de Burela. En este caso vou a ser eu mesma quen expoña este punto. Ben, que traemos hoxe ao pleno neste punto? Pois é a aprobación inicial dun regulamento do canle de denuncias do noso Concello, é unha obriga legal, é unha lei que establece a necesidade de crear canles internas e seguras para que calquera persoa no contexto laboral que teña coñecemento de irregularidades, pois que poida informalo pois con garantías, con confidencialidade e sen medo, sobre todo, a represalias. Busca dar cumprimento a esa obriga, o regulamento que traemos hoxe aquí, garantindo pois un procedimento claro, seguro e accesible. Non é un trámite formal, trátase dun paso importante na construción dunha administración máis íntegra, transparente e comprometida. Este regulamento que contempla? Contempla a posibilidade de presentar denuncias de xeito anónimo, a existencia dun órgano independente para xestionar a canle sen interferencias e con todos os medios necesarios, a garantía desa confidencialidade da que falaba anteriormente, e a obrigatoriedade de seguir un procedimento regrado, con prazos, con medidas de control, non? Por este motivo, pois pedimos o apoio deste pleno para a súa aprobación inicial, co compromiso pois, de continuar traballando por unha administración cada vez máis aberta e responsable. Moitas gracias. Paso a palabra ao señor Rouco. Sí, moitas gracias por estes detalles, estes comentarios tan fabulosos que ten vostede. Sabe como non se mellora a Burela? Calando e sendo sumisos. E sabe o que son as persoas que comentan en redes sociais? Veciños e veciñas de Burela. Non son palmeros. Veciños e veciñas de Burela. Respeto ante todo. Ese respeto que non teñen vostedes polos comentarios que fan na páxina do PSOE, que os eliminan ou bloquean a comentaristas que o levan facendo
ao longo do seu mandato, e podemos dar nomes e apelidos que vostede coñece, porque non lle gustan o que comentan. Nós, polo contrario, deixamos ali tanto os comentarios vos como os malos, salvo que haxa faltas de respeto. Pero ali, nas nosas páxinas podese ler todo, o bon e o malo. Iso chamase liberdade. Sonalle esa palabra, señora López Moreno? Liberdade. Pero, bueno, como xa está bastante acostumada á sumisión do BNG, pensa que os demais tamén temos que facelo. E non, os veciños e veciñas de Burela non nos puxaron na oposición, señor. Sí. Señor Pillado. Quen nos puxo na oposición foi un pacto feito sen luz e sen taquígrafos entre o PSOE e o BNG. Os veciños e veciñas de Burela non. Os veciños e veciñas de Burela non. Mal que lles pese. Xa iremos andando e xa iremos vendo. Pero Quérese ceñir quédense... ao punto da orde do día, non me mande calar, por favor, yo pido. Non está mandando de calar. Iba a dicir sí, pero vostede teña paciencia, tranquilidade, estamos no meu turno de palabra, e como lle dixen noutras ocasións, nós non somos o BNG. Nós, con respeto, dentro da liberdade de expresión que temos, e sen faltar a normativa, que iso sí que é algo acuciante neste Concello, que dien por normativizado as irregularidades constantes e as ilegalidades constantes, iso sí que é acuciante. De todas formas, oiga, cando sepan que nos confundimos en algo, por favor, díganoslo, Sería a primeira vez en 6 anos. A primeira vez en 6 anos. Repetímoslo en varias ocasións, a todos aqueles que nos sigan. A todo agora o Grupo Municipal Popular non se equivocou nunca nas súas exposicións ni nas súas afirmacións. E todo foi dándose paso a paso. O que anticipábamos. Ben, e aquí ven outro tema idéntico. Antes de nada, imos apoiar aos veciños e veciñas que nos están a ver en antecedentes, porque a señora López Moreno ten boa memoria para o que lle interesa. Para o que non lle interesa, non. No pleno do 1 de febreiro do ano 2024, lembran? Non o lembran, o Grupo Municipal Popular trouxe unha moción que incluía o que vostedes traen hoxe aquí. Casualidades da vida, Nada se di na proposta que vostedes fan agora diso. Mais dun ano e medio despois, vostedes traen o que nós solicitábamos alá por febreiro do ano pasado. Naquel pleno, vostede comprometeuse a votar a favor da nosa proposta, sempre cando remodeláramos o terceiro punto da mesma, e vostedes aprobarían o plan antifraude do Concello de Burela, que tiña que incluir de modo axeitado a canle de denuncias que se especifica aquí. 1 de febreiro do ano 2024. Todo elo antes do seguinte pleno ordinario que lle tocaba ser a finais de marzo do ano pasado. Efectivamente, nun pleno extraordinario do mes de marzo, antes do pleno ordinario, vostede trouxo un simple borrador dun plan antifraude que abarcaba só aos fondos europeos. Non se lembra diso. Nós dixémoslle que iso non era o que se comprometera. Está todo grabado. Vostede, basicamente, ao que se comprometeu publicamente nese pleno do 1 de febreiro do 2024 foi a traer antes de finais de marzo do ano 2024 o que hoxe trae aquí. A iso se comprometeu en febreiro do ano pasado. Ano e medio despois da nosa moción. Alguén dirá que somos irónicos, pero que enorme capacidade de traballo teñen vostedes, Que enorme capacidade de traballo. Xa ia forzado de prazo en febreiro do ano 2024, porque xa ian fora de prazo. De feito, esa canle de denuncia xa tiña que estar funcionando no primeiro trimestre do ano 2023. Xa ian fora de prazo, vostedes xa levaba gobernando uns cantos meses, xa ian fora de prazo, e avisámolos, e nada fixo naquel momento. E temos que aclarar a xente isto, que va marcado pola Lei 2/2023, xa que tiña que estar funcionando no primeiro trimestre do ano 2023, que é o que di exactamente esa lei no referente aos prazos. A luz da proposta de regulamento que vostedes traen aquí, como xa dixemos, tarde, xúrdenos diversas dúbidas nesta proposta de regulamento que traen aquí. Mire vostede, di que non lemos, faltando ao respeto, que non lemos os expedientes. Xa todos os leran como a nós, xa todos os leran como a nós, e creo que demostramos en diversos plenos. No apartado 5.3a di:
No seu caso, identificación do informante ou denunciante, nome, apelidos e medio de contacto, xa sexa a través do correo electrónico ou teléfono. Con todo, atención ao que vou a dicir agora, as denuncias poderán ser realizadas de xeito anónimo, aínda que isto implica que o nivel de detalle das comunicacións realizadas debe ser o suficientemente exhaustivo para a súa admisión a trámite. Atención ao que acaban de poñer aquí. Están, vostede que lle gusta falar de buraleses de primeira e de segunda, están dicindo que hai denunciantes de primeira e de segunda. E logo os anónimos teñen que ser máis exhaustivos que os que non son anónimos. Están o dicindo aquí. É literal, o que acabo de ler. No apartado 5.3 di, no seu caso, indicación da relación laboral ou profesional, está moito, que vincula ao informante co Concello de Burela. Neste caso, tal e como o propoñen, se o denunciante quere ser anónimo, en función do traballo que desempeñe no Concello de Burela, xa deixa de serlo. Por exemplo, sen ir máis lonxe, o informático que nos axuda no pleno de hoxe, que nos padece constantemente, se di que a súa relación contractual é de informático do Concello de Burela, cantos hai? Ou se, por exemplo, o señor interventor quere facer algunha denuncia anónima, di que é o interventor do Concello de Burela, cantos hai? E así poderíamos seguir. Danse conta das contradicións deste escrito que traen vostedes aquí. No apartado 5.4.b, tanto se a denuncia foi admitida como inadmitida, comunicarase ao denunciante. Como pensa facer iso? Se resulta que o denunciante é anónimo, non dará nin nome, nin apelidos, nin DNI, nin dirección. Como pensan poñerse en contacto con eles? Non se especifica, non se aclara neste regulamento. Como pensan implementar iso? Estos son simplemente 3 exemplos do que traen vostedes aquí. Poderíamos seguir co regulamento. Ano e medio despois, isto que traen vostedes aquí. Unha inconcreción absoluta. Ambigüedades totais. Ao mellor é que lles interesa que seña ambiguo, non o sei. Pero concreción, ninguna. E xa lle advertimos a todos aqueles que estean a ver. Estos só son 3 exemplos. Para máis gravidade do que aquí trae vostede, tarde e mal, como sempre, repito, ano e medio despois da nosa moción, e xa íamos tarde daquela, vostede non presenta o resultado da consulta pública que figura no expediente. Anúnciase unha consulta pública e non presenta o resultado. Que cousa máis curiosa, Alguén podería dicir que é unha anomalía moi extraña. Vostede que é tan dada a presentar consultas públicas, resulta que esta non aparece no expediente. E polo de agora nada máis que dicir. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, se sei que vai ser difícil despois disto retomar, pero bueno, vámoslo intentar polo ben da democracia de alguma maneira. Señor Iroa, eu referíame á palabra interesante, non importante. É como na pequena película en Airbag, cando lle dicía a Manquiña, falando por teléfono, dicía interesante non, muller, estresante. Pois eu referíame a interesante, non dixen que vostede non considera importante as cousas. Logo preguntábase por que deberían fazer a súa exposición ou aportar a súa visión, porque é a súa obriga. A obriga nosa é estar aquí, pero tamén é traballar os puntos e facer aportacións no medio posible, ou polo menos expresar a nosa visión. Eu creo que é esa a nosa obriga. Ben, indo un pouco ao rego do que se trae aquí do regulamento de denuncias, é, bueno, un regulamento evidentemente basado na lei e na normativa que é de aplicación, como vostede dixo, pero esta é a prova de como un consenso unánime do Concello de Burela, dun pleno de todos os grupos do Concello de Burela, se pode revirar para darlle a volta e sembrar a discordia ou, facer o motivo de polémica e discordia un punto no que inicialmente había un consenso. Dixo o señor Rouco, mentres tamén dixo que os veciños de Burela non mandaron a oposición, debe ser que están gobernando, eu non me din cuenta, pero bueno. Tamén dixo algo que estou moi de acordo, que vostedes non son o BNG por sorte para a humanidade, vostedes non son o BNG, nós estamos a favor deste regulamento. Moitas gracias. Señor Iroa. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Para non querer falar antes no punto anterior, trae aí medio Facebook impreso, pero bueno, serán formas de facer a introducción ao punto.
Señor Pillado, efectivamente, interesante. Lémbrome da canción tamén que dice: "Tú tenías mucha razón, no te hice caso". Ai, campanera. Bueno, outro trámite, aínda que lle compro a efeméride á señora alcaldesa, non é un trámite, é un paso importante. Unha lei que hai que facer, que se presenta isto, coas distintas incidencias que traen, e que non van facer caso absolutamente de ningunha que se mencione. Vou facer unha pequena aportación, non sei se interesante ou importante ou non. Aquí no artigo 2 deste regulamento, porque creo que a xente igual non ten claro o que estamos falando aquí. Este é un regulamento para, digamos, para a defensa de persoas que denuncien casos de corrupción ou infraccións sobre estes temas. Que pasa? Que no artigo punto 2, ámbito persoal de aplicación, especifica a quen vai dirixido, porque isto non vai dirixido á veciñanza nin ao público en xeral. No artigo punto 2 di: a canle de denuncias poderá ser utilizado por informantes que traballen no Concello de Burela. O sea, calquer persoa allea ao Concello de Burela, pois non ten dereito a utilizar esta canle, non? Que é que obtivesen información sobre infraccións nun contexto laboral ou profesional, comprendendo, en todo caso, as persoas que teñan a condición de empregados públicos ou traballadores por conta allea e calquera persoa que traballe para ou baixo a supervisión e a dirección de contratistas, subcontratistas e proveedores do Concello de Burela. Este non é, digamos, unha lei para a veciñanza. É unha norma, un paso importante que hai que facer para cumplir coas normativas existentes hoxe en día. Moitas grazas. Ben, un punto no que centos de concellos do noso país non tuveron ningún problema, porque ademais o regulamento é un regulamento tipo que está vixente en moitísimos concellos, que ten informes positivos, pois dá todo isto que falar. No noso pleno e ata se canta unha canción. É que non teño moito máis que decir, nin de consulta pública, é que deberían, de verdade, deberían estudiar un pouquiño máis os puntos. Sinceramente, e os expedientes. Señor Rouco. Moitas gracias, señora alcaldesa. Non sabía que viña chistosa hoxe, Non sabía que viña chistosa. Antes de empezar con este punto, sí, estamos totalmente de acordo. Hoxe vamos a estar totalmente de acordo en algo. Xa sabe que lle vou dicir, non? Que non somos o BNG. Estamos totalmente de acordo, por sorte. Moi ben. Non tivera problemas noutros concellos? Probablemente sabes por que non tiveran problemas noutros concellos? Aventúrome a dicir, porque ao mellor aprobaron en tempo e forma. En centos de concellos ao longo de Galicia e de España. Probablemente se foi por iso. Ou probablemente foi porque, aínda que este é un marco tipo, seguramente foi rectificado no seu momento. Ou tamén hai unha terceira posibilidade. Ali non estaba o Grupo Municipal Popular de Burela para estar aí de Pepito Grillo, mirando as cousas. Algo que lle molesta moito a vostede. Canto máis caladiños teñan todos, mellor. Pero, xa lle dixemos, nós non somos o BNG de Burela. Hai varias cousas que nos quedaron claras, e a todos aqueles que nos escoitaran sinceramente, pois tamén lle deberon quedar claras, pero unas a repetir. Primeiro, teñen moito que mellorar na redacción, moito que mellorar. A ambigüedade campa ao seu antollo en casi todas as propostas que vostedes traen a pleno. E esta, como xa explicamos, é unha máis. Segundo, seguen a chegar tarde a todos os lados. Seguimos sin equivocarnos, Non hai forma de que fagan algo a tempo, non teñen capacidade de traballo nin de xestión. No pleno de hoxe imos a ter máis exemplos que serán, tal e como sucede con este caso, a todas luces evidentemente probados. Non paran de arrastrar os pés, iso sí, aparentar que fan algo, iso dáselles ben. Este regulamento tiña que ser aprobado no primeiro trimestre do ano 2023, xa o dixemos na primeira intervención, tal e como marca a Lei 2/2023, pero diso nada dixeron, nas súas intervencións de ambos os dous grupos de goberno.
É iso que están citadas nos informes que veñen no expediente, que é a base deste regulamento. No seu defecto, ben puido ser aprobado cando o Grupo Municipal Popular lles advertiu da irregularidade que estaban a cometer xa en febreiro do ano 2024. En febreiro do ano 2024, xa lle lo dixemos. Xa vai máis de ano e medio. Terceiro, hai algo que é sumamente preocupante. Xa lle dixen no punto anterior, creo. Asumen como normal a irregularidade, a ilegalidade, o incumprimento. Asúmeno como normal. Non paran de cometelos. Aí están os plenos gravados. Poden consultar. É raro o pleno no que non cometan 2 ou 3. En todos cometen algunha, pero é raro o pleno. Neste caso, o incumprimento dos prazos legalmente establecidos, tal e como xa dixemos. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, simplemente por responder, falou vostede de chegar tarde. Para chegar tarde ten experiencia algún dos seus compañeros que moitas veces fanos esperar, pero bueno, eso é outra cousa. Falou tamén das faltas de respeto en redes sociais, que só eliminan comentarios cando hai faltas de respeto. Home, que a veces as faltas de respeto están no propio comentario da conta do Partido Popular ou das que ten alrededor. Incluso esta semana mesmo, en faltas de respeto a traballadores do Concello de Burela, incluso directamente. Entón, non diga que as eliminan, porque non deixanas ali, incluso os seus comentarios propios da conta son faltas de respeto. Entón, iso é o que quería aclarar. Ben, por darlle un pouco de encauzar o tema, nós evidentemente estamos a favor. Creo que xa había un acordo, non sei por que hai que rompelo por crear esta problemática, porque estábamos todos de acordo en facelo, e aquí se trae, queremos que hai que aprobarlo, nada máis. Señor Eiroa. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Gustoulle a canción logo. Pode bailar tamén. Bueno, non bailar non, pareceme excesivo. E, bueno, xa seguindo a escena que comentou o señor Pillado, meter un coche aquí a facer ou volar polos aires, pois, eso xa sería utópico. Ben. Nada que engadir, gracias. Procedemos á votación do punto. Votos a favor. 6 votos a favor, votos en contra, abstencións, 5 abstencións. Ben, continuamos co seguinte punto, o punto número 5, é o expediente 540 do ano 2025. En este caso é sobre o Consello Local de Infancia e vai intervir a señora Gómez. Queremos apoiar a iniciativa deste regulamento, pois supón un paso importante para garantir que as voces das nenas, nenos e adolescentes de Burela sexan escoitadas e tomadas en conta. Este Consello Local é unha ferramenta fundamental para promover a participación activa dos máis novos, para mellorar as políticas municipais e para garantir os seus dereitos. Dende o noso grupo apostamos por seguir impulsando estes espazos de participación, porque creemos que unha sociedade máis democrática e inclusiva comeza por escoitar a todas as idades. E por iso animamos a toda a corporación a apoiar esta proposta. Moitas grazas. Señor Rouco. Sí, moitas grazas. Xa manifestamos na comisión informativa levada a cabo hai uns 10 días que tiñamos serias dúbidas de que este trámite se poda facer deste xeito. Creouse no seu día un comité sen regulamento previo e agora o que tiña que haber sido feito en paralelo ou antes que a iso, a creación do regulamento, traese hoxe aquí, máis dun ano despois. Tal e como se nos comentou por parte da secretaria que está a facer as veces do sustituta, non sei como denominala, son xa feitos, por dicirlo de algún modo, consumados e non hai ningún tipo de irregularidade nese sentido. Dentro da documentación que figura neste expediente aparece un informe de rexistro no Concello de Burela sobre a consulta pública que vai aparellada á creación deste regulamento, desta ordenanza. Nel di literalmente o seguinte: en relación con la solicitud recibida y examinado el registro de entrada del Concello de Burela, que en el mismo no constan escritos de opiniones relativos a la ordenanza reguladora del Consello Escolar. Non houbo ni unha sola aportación, ni unha solo comentario a favor ou en contra desta ordenanza. Que conclusión poden extraer os que nos estean a escoitar nestes momentos? Que pouco ou nada lles interesou aos veciños e veciñas de Burela esta ordenanza.
Sabe o que si lles interesou aos veciños e veciñas de Burela no seu día? A localización do mercado semanal dos venres. Houbera, creo que, máis de 90 opinións na consulta pública. E mire, a día de hoxe nada se fixo nese sentido. E iso que sí que lles importaba, nada se fixo. Pero isto que, aparentemente, segundo a falta de comentarios, de opinións que se puido constatar por parte do rexistro, non ten ninguna relevancia para os veciños e veciñas de Burela, ben que lle dan curso. Nos entendémolo, non se equivoquen. Como calquera veciño, sen ideoloxía previa, pode comprobar no día a día, a vostedes dáselles moi ben aparentar que fan algo, xa o dixen antes, pero naquilo que sí que teñen que mollarse, por exemplo, o tema da localización do mercado semanal dos venres, non toman as decisións. Estamos aínda a esperar. E iso que era urxente. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, moitas grazas, señor Roco. Eu pídolle por respeto á mocidade e infancia do Concello de Burela que se ciña neste punto ao que estamos a tratar, porque non sei que ten que ver iso coa localización do mercado de Burela cando estamos a tratar o regulamento do Consello Local da Infancia. Por poñer en antecedentes, como saben, en setembro de 2023 aprobouse en pleno tanto o Plan de Infancia como a solicitude a UNICEF para ser cidade amiga da infancia e tamén o Consello Local da Infancia do Concello de Burela. Previamente, que por entre os requisitos que marcaba a UNICEF para esa solicitude, tamén se creou a Mesa Técnica da Infancia. Ben, despois de aprobarse a creación do Consello, foi presentado un regulamento na Mesa Técnica e na segunda sesión do Consello Local da Infancia tamén se levou para traballar nela mellorar. Fixéronse algunhas modificacións, ves aí, aí sí que participaron, sí que houve participación, houve ese traballo. Que pasa? Na segunda sesión do Consello Local da Infancia, polo que fora, non había ningún representante, a pesar de estar convocados, tanto do Grupo Popular como do Grupo de Son Burela, polo que fose, que era cando, evidentemente, estaban convocados e se forman parte do Consello Local da Infancia para facer as súas aportacións como grupos municipais nese órgano, pero polo que forse, nesa segunda sesión onde se levou o Consello Local da Infancia, non se presentaron. Ben, evidentemente, unha vez creado o Consello, a intención deste regulamento era, pois, de alguma maneira, facer que o Consello funcione da mellor forma posible e reafirmar o compromiso que ten o Concello de Burela, xa que se nos foi concedido o galardón ou o recoñecemento de Cidade Amiga da Infancia, pois o compromiso co Plan de Infancia que tamén foi aprobado, e queremos que nas nosas políticas debemos tratar de forma integral as medidas para mellorar a situación, ou seguir mellorando, mellor dito, a situación da infancia e adolescencia no noso Concello polo momento. Señor Iroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Boa observación do señor Pillado, efectivamente. Nesa reunión pois non pudemos asistir. É que xa chega un momento en que me faigo cansino dando as explicacións de por que moitas veces non podemos asistir a reunións, comisións, distintos eventos. Pero, bueno, se o señor Pillado fai mención, pois, vexo lóxico volver a recalcarlle de que hai moitas veces que non podemos asistir porque traballamos. Levo 20 anos cotizados, casi 20 anos cotizando, casi 20 anos traballando, e pois, moitas ocasións temos que atender primeiro o que temos que atender. Lóxicamente, eu son consciente de que ao señor Pillado lle sobra moito tempo, de feito, se leu no xornal hai poucos días que se vai dedicar a outros menesteres, que é a súa dedicación exclusiva a atender ao Concello de Burela. O señor Pillado desexolle moita sorte para a próxima tempada, pero, bueno, que sepa, de novo, outra vez, que os motivos polos que non podemos asistir en moitas ocasións, moitos eventos, dos poucos que nos invitan, tamén hai que dicilo, aos poucos que nos invitan, que é porque traballamos. Entonces, pois non podemos asistir. Só un matiz ao señor Rouco, dixon que eran 90 opinións do mercado, poño o matiz de 70 dos feriantes e 20 da veciñanza de Burela, non? E de que a señora alcaldesa siga mantendo que eran máis de 200 que estaban na página web, pero como se cerrou, pois non se pode ter acceso a elas. Aquí este trámite do Consello de Local de Infancia, que, pois, para quen non o coñeza,
é un mecanismo para a colaboración entre os nenos e nenas, adolescentes e persoas adultas nas políticas do Concello de Burela e naqueles asuntos que afecten de maneira directa ou indirecta á poboación infantil e adolescente, así como nos intereses que lles repercutan no seu normal desenvolvemento vital. Este é o artigo 1 do regulamento, a súa definición. Podemos resumir dicindo que é un órgano para ter en conta as opinións dos nenos e nenas á hora de tomar decisións políticas. Que está ben. Mira, vexo, está ben. Se os nenos e nenas queren aportar a súa visión de como ven a política, de como ven o Concello de Burela, pareceme estupendo. Ojalá se lle dese o mismo valor ás opinións que ten, por exemplo, algunha asociación de veciños de aquí de Burela, no que casi son 700 asociados, e tamén dan as súas opinións e non se lles escoitan nin se teñen en conta en ningún momento. Outro paso importante que hai que dar no Concello de Burela. Moitas gracias. Señora Gómez. Nada, simplemente decir que poñer en marcha un órgano que escoite a infancia e a adolescencia é algo que non deberíamos ver como un problema ou como algo menos importante que outras cousas, porque senón como unha oportunidade. Non se trata dun xesto simbólico, é unha ferramenta útil que de feito xa existe noutras vilas e pode ter un impacto real se se lle dá o apoio necesario. E apoiar este regulamento é apostar pola participación, pola inclusión e polos dereitos desta nosa mocidade. Gracias. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Entendo que o señor Pillado lle coste moito seguir as miñas explicacións. Cada un é como é. Que lle vamos facer? Agora ben, de faltas de respeto, entende vostede bastante máis que a min, Lembro a todos os que nos siguen nos plenos que visualicen plenos pasados nos que o señor Pillado me adicaba insultos directos, non velados, directos, algo inaudito neste Concello, e así que vostede está pouco autorizado para falar de faltas de respeto, pouco autorizado. Eu poderei ser máis ou menos vehemente, xa lle dixen en algunha ocasión, pero ata o día de hoxe eu a vostede non insultei nunca. Vostede en repetidas ocasións. Pero, bueno, repartindo carnés de respeto. Están acostumados a repartilos, os carnés. E, por certo, cada un fai o que quere. O portavoz do Grupo Mixto tivo a ben explicarlle algo evidente ao señor Pillado de por que non se asiste ás veces aos comités, consellos, etc., por parte de algúns grupos políticos. Pero eu creo que non lle debería ter por que explicar nada, honradamente, baixo o meu punto de vista, por unha sinxela razón. Nos a eles non lles pedimos que nos expliquen porque, por exemplo, non acuden aos actos, a pesar de estar cobrando o señor Pillado do Concello de Burela 20.000 euros ao ano, non acuden aos actos sociais e culturais da nosa vila. Por exemplo, na semana das festas de Burela. Acudeu á procesión do sábado das festas, a procesión nocturna non acudeu a ninguna máis. Son actos culturais tamén, non só religiosos, culturais. Por exemplo, a saída da Virxe o outro día, cando foi a romería do Monte Castelo, eu non vin ali, representando a veciñanza. Vostede cobra dos veciños de Burela. Nós non estábamos ali. Oye, estamos cando podemos. Cando podemos. Pero non lle pedimos explicacións a ninguén. Cada un saberá o que fai e o que non fai. Volvendo a este punto, por que votamos no seu día a favor da creación do Consello da Infancia? Porque no seu día votamos a favor da creación dese Consello. Pois moi fácil, porque estaban tan ofuscados con que non lles votáramos nada a favor que decidimos apoiálos. E además que nos parecía unha medida interesante. Neste sentido, apoiamos que se siga para adiante con isto, xa que non hai ninguna irregularidade tal cual se nos manifestou, e nese sentido imos apoiar esta proposta. Moitas gracias. Señor Pillado. Moitas grazas, a ver por onde empezo. Señor Oiroa, concordo con vostede que é certo que a veces as reunións non poden vir. A eventos sí que van indo máis, a eventos públicos sí que van asistindo máis vostedes. Eu, por recordalo,
as nosas obrigas como concelleiros, cobremos ou non, tenemos unha asignación ou non, eximen das obrigas laborais, na que non son órganos colexiados. Eu, por recordarlle aos compañeiros desta corporación e á veciñanza, eso por un lado. Por outro lado, se alguén é convocado non vai existir xa non as obrigas, senón as normas básicas de convivencia e de educación, dicen que se pode avisar. Se te convocan a un consello local da infancia, por exemplo, e non vas asistir, podes avisar. E logo está tamén o de que, aínda que non poidan asistir á reunión, podense fazer aportacións. Poden vir aquí ao Concello, mira, tal día non poido ir ou tal día non poiden ir, e fazer as aportacións que sexan oportunas. Ou podese mandar por correo, cando revolver a convocatoria do Consello, neste caso local de infancia, que chegar por correo, contestar, pois mira, non podemos ir, pero facemos estas aportacións, ou gostaríamos aportar isto, ou que fora, ou pedirnos máis información, ou que fora, pero eso non se deu, porque na primeira sesión do Consello Local da Infancia, sí que é certo que o señor Eroá pideu certa documentación que se remiteu, pero a representante nese caso, nese Consello do Grupo Municipal Popular, non abriu a boca. Estuvo ali no Consello Local, non fixo ninguna aportación. Nin antes, nin despois, nin durante o Consello Local da Infancia, por iso nos chama a atención cando nos din que nos escoitamos ou que non facemos caso do que din, porque cando despois hai órganos ou consellos ou reunións nas que poden aportar, realmente non o fai. Depois falou das obrigas que teño eu porque cobro e das obrigas que teño de representación e as procesións ás que vou. Mire, se son actos culturais, sí, claro, pero que as miñas obrigas como concelleiro son xestionar. E dentro das miñas áreas xestionar e facelo o mellor posible para a veciñanza de Burela. Neste caso, por exemplo, pois facelo o mellor posible para a mocidade da infancia de Burela. De momento vámoslo conseguindo. Conseguimos ser cidade amiga da infancia e vamos conseguindo os fitos que nos vamos marcando. Esas son as nosas obrigas. Que despois vai a unha procesión máis ou menos, pois mire, eu nun estado aconfesional como é o que marca a sacrosanta Constitución Española, as obrigas do representante público non son nin un acto religioso. Eso non digo eu, eso non dice Mario Pellado, dice a Constitución Española, que despois un cargo público elixa ou non ir a un acto religioso ou non, eso xa vai dentro da súa liberdade individual que temos todos como persoas e tamén como cargos públicos, pero desde logo non me vai marcar vostede a onde teño ou non que ir, e dende logo non me autoriza vostede para dar as miñas opinións ou para ser unha voz máis ou menos autorizada en nada. Vostede volve a mentir, vai dicir que eu insultei en repetidas ocasións, pero dice todo iso das faltas de respeto despois de dicir que eu teño problemas para seguir as súas explicacións. Todo moi coherente. O sea, non tardou nin 2 segundos en dicir, por un lado, que eu tiña problemas para seguir as súas explicacións, con falar de faltas de respeto, algo que non tampouco lle vou dar máis importancia, porque, bueno, sei de quen ven, non? Entón, como para rematar en positivo, falando daquelo das aportacións e daquelo que fomos conseguindo, por exemplo, na mesa técnica da infancia, na Consello Local da Infancia, fixáronse propostas, por exemplo, como a Semana da Infancia, que se fixo por primeira vez en Burela, e que foi todo un éxito, tanto nos centros educativos como nas actividades que se fixaron pola tarde, na que houve moitos ponentes e de moito nivel que achegaron e divulgaron moita información acerca do trato á infancia, e tamén, por exemplo, recentemente estamos a crear o Recuncho Multicultural, onde temos actividades interxeracionais. Outro día tínhamos unha actividade na Casa da Xuventude que participaban adultos e nenos en moi boa sintonía para poñer en valor toda a diversidade que nos dá a todas as nacionalidades que hai en Burela. E mesmo tamén, por exemplo, este ano por primeira vez hai actividades de verán que son marcadas para a mocidade, para a adolescencia, que son na Casa da Xuventude. Non sei se eso para vostede está dentro das miñas obrigas, pero é o que humildemente imos conseguindo, e por eso pido de novo o apoio para o voto favorable para este regulamento do Consello Local da Infancia. Moitas grazas. Señor Iroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Como vexo que non quedou claro, vou facer outro matiz ao señor Pillado por alusións. Señor Pillado, eu levanto máis 6 da mañá, vou traballar, chego a Burela, marcho de Burela, chego a Burela, como, e remato ás 4 da tarde desde as 6 da mañá. E se hai eventos que son a partir dese horario, pois, lóxicamente, fago por estarei. Onde se hai, por exemplo, se hai as comisións, se hai plenos como o de hoxe, se hai os eventos que haxa, no meu tempo libre, pois, faigo por estar. Ainda que madrugue moito, pero faigo por estar, porque, como vostede ben di, é a miña obriga. Lóxicamente, cando estas cousiñas, pois, coinciden no meu horario de traballo, pois,
non pode estar. Fora del, pois, procuro estar e colaborar. Ainda hai pouco pois, que estuve colaborando na Feira do Bonito e madruguei todos os días e estuve ali e despois acudín aos actos institucionais e fíxeno porque aparte de ser a miña obriga, gústame facelo. Eu non lle dixen de cobrar, non lle falei de cobrar, non sei se se refería a min ou ao señor Rouco, eu non lle falei de cobrar, eu falei de que tiña moito tempo libre. Pois, se se vai dedicar a outras cousas, é que pois, lle sobra o tempo e vostede pois, o xestiona como máis considera oportuno. Faltaría máis, é que eu simplemente fixen esa aportación. Efectivamente, no primeiro Consello Local pedín unha documentación no que asistín, e lembrolles que yo tuve que reclamar aquí nun pleno, porque pasaba o tempo e non me entregaban. E tuve que reclamar aquí quen de vostedes me dixera, home, pero ven pola miña oficina, as portas sempre están abertas, e pides, o sea, xa lle pedín ali, pois, que menos que se xa está pedida, que non ter que recordar, ou hai que recordarlle esas cousas cada 2x3. Como, por exemplo, aproveito a ocasión e recordolles que aínda teñen sin pagar a aportación aos grupos políticos estes 2 trimestres. Polo menos a Somburela debenlles 600 euros desa aportación 2 trimestres. A ver se acordan de pagala. E que máis? Pois nada, punto. Nada máis, grazas. Procedemos a recoller o sentido do voto. Votos a favor? Vale. Recollo 10 votos. Vale. Abstención? Unha abstención. Ben, proseguimos co seguinte punto. En este caso, o expediente 1143, modificacións do regulamento do Comité de Xestión de Praias do Concello de Burela. En este caso, vouno a expoñer eu. Traemos unha modificación moi sinxela, pero necesaria do regulamento do Comité de Xestión de Praias. Este comité está formado por membros de todos os grupos, pola empresa concesionaria de lixo, responsable, empresa de auga, técnico de medio ambiente, policía local, protección civil, entidades. Que facemos en este comité de xestión de praias? Reunímonos, expoñemos non a problemática ou solucións das nosas praias. Para poñelas a punto falamos de socorristas, falamos da limpeza nas praias, de modificacións de consumos de auga, de cartelería, de incidencias. No regulamento viña contemplado que se facía cada 3 meses, pero a realidade do Concello dende fai moitísimo tempo é que se reúne cada 6 antes do comezo da tempada e ao finalizar, e consideramos que non, que é suficiente porque é o que realmente se está facendo. Sempre se podería convocar, por suposto, reunións extraordinarias e simplemente traemos esa modificación. Pasolle a palabra ao señor Rouco. Sí, moitas gracias. Mire, aforroume a primeira parte da miña intervención. Acaba de recoñecer a señora López Moreno unha nova irregularidade do seu goberno. Unha nova irregularidade. O comité, polo seu regulamento, teríase que reunir trimestralmente, estábase a reunir semestralmente. Unha nova irregularidade. Díxenllelo. Anticipeino ao comenzar a miña intervención no primeiro punto de orde do día. No primeiro non, no segundo, penso que foi. Iba a haber máis incumprimentos ao longo deste pleno. Xa se veu, en casi todos os puntos. É habitual. Normalizan isto vostedes. Normalizan isto. E isto non hai excusa posible. Tíanse que reunir cada 3 meses e reunirse cada 6. Non lles parecía suficientemente importante, supoño. Non sei. O que sí é certo, vamos continuar coas irregularidades, é que a base desta modificación deste regulamento é unha acta que figura feita en setembro do ano pasado. Está asinada esa acta pola titular da alcaldía e por un secretario que responde ao nome de Mario Pilladomón.
Está asinada esa acta. Ben, a acta na que se basea esta pretendida modificación do regulamento do Comité de Praias di nun dos seus puntos, cito textualmente, Galdón pregunta se poderían chegar a un acordo para pasar de 3 a 2 reunións. E segue dicindo, algo ao que a maioría accede. Iso recollo a acta. Algo ao que a maioría accede. Evidentemente aquí o señor Galdón confundiuse. Non era pasar de 3 a 2 veces ao ano, era de 4 a 2 veces ao ano. Se imos novamente ao regulamento, podemos observar no artigo 6.4, no regulamento que existe a día de hoxe no Concello de Burela, as decisións do Comité de Xestión de Praias tomaránse por maioría de votos. Creo que é bastante claro. Repito, fala de votos. Votos. Logo, ten que haber unha votación para tomar as decisións que se adopten. Houve algunha votación? Aventúrome a dicir que non, a pesar de que non estiven, Aventúrome a decir que non. Consultada a acta, en ningún lugar fala de que se fixera ningún tipo de votación. Alguén poderá dicir, pero é que na acta dice literalmente algo ao que a maioría accede, dixeno antes. Ben, pois para aclarar isto, novamente, recurrimos ao regulamento. No seu artigo 7 di o seguinte: de cada sesión levantarase acta que conterá como mínimo, como mínimo, as circunstancias de lugar e tempo en que se celebrou, o número de identificación das persoas que asistiron, os principais puntos de deliberación. E finalmente, finalmente non, pero a continuación di, a forma, repito, a forma e o resultado da votación. A forma e o resultado da votación. Bueno, seguimos. O regulamento é sumamente claro. Hai que especificar na acta que se levante como se votou e cal foi o seu resultado. Algo que, por suposto, na acta, que é a base para solicitar esta modificación do regulamento, non figura por lado algún. Logo, esta acta infrinxe o regulamento. Infrinxe o regulamento. Sen ningún xénero de dúbidas. Pero se alguén que nos está a ver aínda ten dúbidas sobre isto, nun alarde de valentía, pretende defender o indefendible, aínda temos que denunciar unha irregularidade máis neste asunto. Van dúas, agora vamos á terceira. Calquera que asistira a algún tipo de reunión na que fora obrigado levantar unha acta desa reunión, poñemos, por exemplo, algo moi común que coñecerán ben os que nos siguen, as reunións das comunidades veciñais. Cando se reúnen, hai que levantar un acta. En un período de 10 ou 15 días, hai que poñela en coñecemento dos alí asistentes, por se teñen algo que aportar, dicir, ou incluso impugnar dita acta. Iso é así. Isto non é menos, Saben o que lles vou contar agora? Saben? Esta acta que foi levantada o 19 de setembro do ano 2024 foi posta a disposición do público, dos integrantes da comisión, non lembro ben se foi o 23 ou o 24 do mes de xullo deste ano. É dicir, máis de 10 meses despois. 10 meses despois, puxose a disposición dos integrantes da comisión, fíxose pública logo. E houve algunha que outra reunión deste mesmo órgano colexiado dende que se levantou esta acta. E a esa reunión, non se levou esta acta, señor secretario. Non se levou. Para ratificala ou non. Ou se alguén tiña algo que dicir. Non se levou. Se alguén considera que é un tempo prudencial 10 meses, pois simplemente que baixe Deus e que o vexan. É máis, se acudimos ás leis máis próximas que pode recoller este tipo de procedimento, a Lei de Procedimento Administrativo Común, do 1 de outubro de 39/2015, atopamos que o prazo máximo que é legalmente admisible para a comunicación dunha acta son 6 meses. Lembremos que hai un momento explicamos que se notificou con máis de 10 meses dende que se celebrou a reunión. Unha nova irregularidade neste asunto. E se non me equivoco, xa citamos, como dixen antes, cando menos 3.
que aparecen no documento base que traen vostedes aquí para facer esta modificación. É dicir, presentouse esta acta como base para traer un punto á orde do día de hoxe e non se lle deu a visibilidade, a posibilidade de revisala aos interesados. É dicir, os que formaban parte da comisión, por se tiñan algo que dicir sobre ela. Iso de democracia ten pouca, De democracia ten pouca. Polo de agora, nada máis que dicir. Moitas gracias. Señor Pillado. Ben, señor Rouco, entendo que vostede quer me levar preso por unha acta do Comité de Praias do Concello de Ourense. Sim, terei que buscar defensa, supoño. Ben, é unha lástima que neste punto da orde do día non defenda a intervención do Grupo Municipal Popular o seu representante no Comité de Praias, que é o que podría explicar perfectamente o que ali pasou. En todo caso, xa por diante, quero dicir que o que se está a debater é unha modificación da ordenanza sobre o Comité de Xestión de Praias, non as actas do Comité de Xestión de Praias. É dicir, se alguén ten algo que obxectar ou algo que dicir acerca das actas, o espazo para facelo non é iso, non que é o propio Comité de Praias. Eu non vin nunca, levo 10 anos. Levo máis ou menos 10 anos indo aos comités de praias. Ao principio estaba solo no meu grupo, depois porque fui designado para ese comité de praias sempre polo grupo municipal do BNG. Nunca houve unha votación. As actas, se alguén as quería, estaban a disposición, pero nadie nunca as pideu. É un órgano que funciona de forma bastante familiar, na que sempre se chega aos acordos por consenso. De feito, xa se deixa ao final un espazo para poñer os acordos que se consensúan ali. A parte da lei, eu creo que os homens e as mulleres deben rexer por a palabra. Entón, se alguén vai aquí levarme a contraria sobre a miña palabra ou sobre a palabra dos que ali estamos, dicindo que alguén se opuxo a esa medida, que alguén a lei quería votar e votar en contra desa medida, que o diga aquí. Estará sometendo a súa palabra contra a miña, porque os homens e as mulleres creo que tamén deben rexerse pola palabra de cada un. Evidentemente, naide se opuxo, nunca naide quixo votar, pero se o Grupo Municipal Popular cree que o Comité de Praias está funcionando de forma fraudulenta, o que ten que facer é, na seguinte reunión do Comité de Praias, expresalo. E nas anteriores reunións do Comité de Praias tiña que habelo expresado. Pedir as actas e pedir que se votara. Pero iso non aconteceu. Iso non forma parte da realidade. A realidade é que se plantexou esa medida porque se vía que non se estaba a reunir de forma trimestral como recolle o regulamento, a ordenanza, e plantexouse que o lóxico era cambiala. É un pouco o que se intenta facer agora. Iso é o que aconteceu. Se vostede me quer levar para adelante, como dicen os seus superiores con este tema, proba a facelo, non sei, eu creo que preso non vou ir por isto. Pero é o que aconteceu. Non teño moito máis que engadir. Nós evidentemente estamos a favor de que se modifique o regulamento da ordenanza do Comité de Xestión de Praias, porque é o que se acordou no propio comité, e non creo que haxa que darlle moitas máis voltas a este asunto, sen máis. Señor Eiroa. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. Vou procurar ser rápido nesta ocasión. Estamos noutro punto onde se quere traer unha modificación dun regulamento, como ben se expresou, de pasar 4 reunións ao ano a 2. O que pasa que a forma de facelo, como sempre, non se axusta ás normativas nin á legalidade vixente, pero da igual, o sea, vai ir para diante, non vai ir preso, señor Pillado, nisso estou de acordo con vostede, que por isto non vai ir preso, pero unha cousa é non ir preso e outra cousa é facer as cousas como se deben facer. E vostede, que ten tanto tempo libre, podría, agora como secretario desa comisión, procurar facer as cousas como se deben facer. Este ano houve unha comisión de praias a que non podían acudir, polos motivos que dixen antes, por motivos laborais non podían acudir, pero da comisión que estamos falando, sí, tuve a sorte de poder acudir. Ben, que teño que dicir? Unha frase que dixo o señor Pillado, cito literalmente, corríxame se me equivoco, señor Pillado, nunca naide quixo votar. Está de acordo comigo que dixo eso? Sí. A mí nunca se me preguntou se quería votar ou non. Nunca me dixeron, votamos este punto, fai falta votar este punto, queremos, nunca se dixo. Por tanto, eu non podín expresar se quería votar ou non. Máis cousiñas. Como ben se dixo, hai unha ordenanza municipal que dice que as reunións teñen que ser de cada 3 meses. O sea, teñen que ser 4 ao ano.
desde que Son Burela está aquí, eso nunca aconteceu, e polo que dixo antes a señora alcaldesa, pois parece ser que leva anos que non se cumpre. Poderíamos estar de acordo que efectivamente non é necesario facer 4 reunións de comité de praias anuais. Podríamos estar de acordo. De feito, isto mesmo que acabo de dicir, xa dixen na primeira comisión de praias do ano 2023 que había que modificar esta ordenanza para non incumprir coa mesma. Dixeno daquela. Foi a primeira vez e a última que o dixen. Creo recordar que fora en julio do 23. Cando o dixen. Señor Pillado, dice vostede que as actas están aí para que nas solicite. Non. Tenas que presentar. Vostede ten que presentar as actas, ten que proporcionarlle as actas aos membros da comisión. Non hai que solicitalas, ten que presentalas. Por certo, xa que ten tanto tempo libre, pasalas a ordenador, algo curiosas que se poidan ler, estaría ben, non presentalas a mao, que, descúlpeme, non vale nin para limpar o cu. Descúlpeme, pero tiña que dicilo, porque eu tuve que ler, e ainda, ahora mismo, hai cousas que apuntou que non entendo. Por lo menos, pasalas a limpo a ordenador para que se entendan tanto tempo libre ten. Ben, e pouco máis. Efectivamente, podemos estar a favor de que sexan dúas as comisións, pero o proceder non é o que se axusta a normativa. Vai pasar algo? Non. Vai se sacar para diante? Sí. Vai ir alguén preso? Non. Dá igual todo o que digamos aquí? Sí. Pois, eso. Moitas gracias, señora alcaldesa. Señor Eiroa, vostede pertence ao Comité de Praias, como ben di, dende o ano 23. Nunca o escoitei no Comité de Praias decir, vostede di, e que naide me dixo si quería votar. Vostede tampouco nunca dixo, mira, vamos votar porque o regulamento pon que temos que votar a man alzada ou a viva voz ou... Non, todos os acordos que hai no Comité de Praias, se vostede sábeo, igual que o compañeiro do Partido Popular que acude e que hoxe pois non poido debater este punto, sabe como é o comité de praias, como di o compañeiro Pillado, é un ambiente familiar, distendido, cordial, no que dende hai máis de 10 anos se fai 2 veces ao ano e co mesmo formato. Non lles escoitei dicir, igual que din, pois eu xa en xullo de 2023 fixen esta proposta. Nunca lles escoitei dicir, pois vamos cambiar o da votación, porque como non se vota a primeira de cambio que vañamos a un pleno con algo que é de verdade e que é unha modificación de sentido común, pois tamén puideron decir, por exemplo, non sei, na comisión informativa, ao mellor era ben tamén cambiar este tema porque non se vota. Non o sei, creo que tiveron oportunidade no propio comité nestes 2 anos, pero non, agardan ao pleno para non falar realmente do punto en cuestión, senón empezar a falar do comité de praias e das actas, e de ter a palabra irregularidade na boca, porque hai quen pensa que repetir esa palabra pois que se converte nun argumento, non para convencer aos demais. Nada máis. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Se xa sabemos que a vostede o que lle gustaría é que lle pasáramos o noso argumentario para os plenos, para así, oiga, estar vostede máis tranquila, dormir máis tranquila polas noites. Eso gustaríalle, xa sabemos. Pero, oiga, fíxese vostede é alcaldesa de Burela ou non? Creemos que sí, non? Creo que hai consenso neso. Que lle pregunten ao señor Pillado. Vostede é presidenta do comité de praias? Sí, vostede é presidenta. O señor Mario Pillado Mon é secretario do comité de playas? Sí, o señor Mario Pillado Mon é secretario do comité de playas. Pero, oh sorpresa, como non podía ser de outro modo, a culpa é dos demais. A culpa é dos demais. É como se aquí nos levantamos e dicimos, oiga, queremos votar que se suba polas escaleras e non que se salte polo altillo. Aquí quen dirixe estas cousas é o presidente e quen recolle as actas é o secretario. Pero a culpa vai ser da oposición. Non podía ser de outro modo. Xa na campaña electoral vostede puxo aos pés dos cabalos ao seu antecesor, que o deixou tirado, cando lle botou a culpa de todo o que pasaba en Burela. E nós anticipamos que isto iba a ser unha constante, que a pesar de que vostede fora a alcaldesa de Burela, a culpa sempre iba a ser dos demais.
Vostede dixo, acórdome ben, na súa investidura aquí, na súa investidura non, sí, no seu acto de investidura, dixo que vostede era alcaldesa dende maio do ano 23. Pois asuma a súa responsabilidade como alcaldesa de Burela e como presidenta do Comité de Praias. Cometéronse numerosas irregularidades e isto volve a darlle a razón ao Grupo Municipal Popular de Burela que sigue sin equivocarse. Péselle a quen lle pese. Vostedes tratan de normalizar a irregularidade, a ilegalidade, a anomalía. Vostedes tratan de normalizala. Iso é o que fan vostedes. En este caso, unha vez máis, en lugar de tratar de dicir, oiga, equivocámonos, fixámolo mal, isto hai que corrixilo, deixemos isto ata o seguinte pleno, expoñamos a acta, se alguén ten algo que aportar, que aporte, e volvámoslo a traer. Non, tira para diante. Isto non é a primeira vez que sucede neste Concello, os que nos siguen habitualmente sábeno. Non é a primeira vez que temos que traer outra vez ao pleno puntos que se votaron favorablemente polo grupo de goberno en plenos pretéritos, e posteriormente houbo que agachar as orellas e volver a traelos, porque se fixeran mal. Si, non nos están a ver porque non hai unha pantalla completa, pero ten calor a señora López Moreno, debe ser polas verbas que lle dedico. Esta é a realidade. Vostedes normalizan a irregularidade. E hai a quen lle gusta. Sabe cando non lles gusta a irregularidade? Cando a fan outros. Cando a fan vostedes está todo ben. Dixámoslo no seu día, vostede quería que Burela fora o seu pazo persoal. O seu pazo persoal. Facer o que quixera, cando quixera, como quixera, que ninguén lle protestara. Dixámoslo no seu día. E non nos equivocamos. Seguimos sen equivocarnos. O propio regulamento, señor Pillado, dixenllo antes, vostede ofendeuse, pero é que non é capaz de seguir as miñas explicacións. Volvo a reiterarlo. O propio regulamento, o que expliquei antes, e non foi capaz de seguilo, o propio regulamento di que para haber unha modificación do mesmo ten que haber unha votación a plantearse, recollerse nun acta e que nesa acta haxa unha votación. Iso di o propio regulamento. Logo, a base do punto da orde do día que traen vostedes aquí é unha total ilegalidade. Porque esa acta está mal feita. E non só está mal feita, senón que non tiveron a decencia democrática de presentarlle aos alí existentes en tempo e forma para que eles aportaran o que estimaran oportuno. Isto é a realidade. Denlle as voltas que queiran. Cometeron neste procedimento, neste punto, 3 irregularidades manifestas, claras e contundentes. Irrevocables. En lugar de dicir, vale, pois está mal, teñen razón, deixémolo en riba da mesa, volvámoslo a traer e fagámoslo ben. A nos parecenos ben que haxa 2 reunións ao longo do ano, pero o que non nos parece ben é que seña esa aceptación feita de forma irregular. É importante, díxenllelo varias ocasións, é importante a imaxe que vostedes dan, que lle van pedir aos veciños e veciñas de Burela que cumplan coa normativa cando vostedes non cumplen. Pero cantas veces yo lo hai que explicar? Vostedes están fartos de incumplir e pídenlle, exíxenlle aos veciños e veciñas de Burela que cumplan. E senón, sanción al canto. Pero vostedes é igual, que fagan o que queiran. Eso non pode ser. Eso non pode ser. Para iso está a oposición. Elementos de control, de contrapeso. Imos a facer un breve recordatorio porque parece ser que houve algunha persoa que non estivo atenta á nosa intervención. O Comité de Praias, primeiro, o Comité de Praias non se reuniu as veces que legalmente ven establecidas no seu propio regulamento. Reuniuse a metade. Segundo, na acta do 19 de setembro do ano 2024, está aí para que na queira ver, e non temos problema en facela pública, que é a base de toda esta modificación, é a base elemental. Non se recolle nin a forma de votación dese día, nin o resultado da mesma, algo que figura como obrigatorio no propio regulamento. Vou repetir a alguén que ao mellor non me entendeu. Algo que figura como obrigatorio no propio regulamento. Terceiro, a acta que acabamos de mencionar non foi notificada aos interesados ata pasados máis de 10 meses, algo que vulnera a Lei de Procedimento Administrativo Común cando menos. Cando menos, sendo vulnerados os dereitos dos interesados de forma flagrante, xa que non tiveron a posibilidade de impugnala no prazo legalmente establecido se así o estimaran oportuno. Presumindo, o goberno da señora López Moreno non só vulnerou os dereitos dos membros
do Comité de Praias, senón que pretende acudir a unha vía de feitos consumados para proceder a aprobar de forma totalmente irregular unha modificación do regulamento que en sí non debería ter maior problema. Pero a incapacidade para xestionar nada, isto é evidente, estámoslo demostrando constantemente. E o que non quere ver é porque ten unha venda nos ollos e non quere quitar. Non só vulnerou pero a incapacidade para xestionar nada, tamén a imprudencia do goberno da señora López Moreno, tantas veces denunciada polo Grupo Municipal Popular, é unha vez máis posta en evidencia. Leva todo isto a que sucedan estas cousas. O que non queira velo, como dixen antes, é porque ten unha venda nos ollos e non quere quitar. E finalmente, para que non se diga que non avisamos, ollo con todo aquel ou aquela que vota a favor deste punto nestas condicións. Ollo. Despois, non vale de nada decir que eran ignorantes da situación, Moitas gracias. Señor Pillar. Ben, mire, poderíamos entrar a debater e contestar moitas cousas. Eu, no que me compete, non se preocupen se non tiveran problemas coa acta, sinto moito, porque ao final é a miña responsabilidade. Pero ao final o que subxace daqui é que vostedes fixaron unha proposta nese comité de presa, é unha proposta que recoñeceu o señor Eiroa que fixo, inténtase levar a cabo e tampouco vale. Entón estánnos dicindo que nos escoitamos, e ao mesmo tempo cando nos escoitamos e levamos unha proposta a cabo tampouco vale. E encima montan eu, do meu tempo libre, pois parece moi ben que teña a opinión, señor Eiroa, eu, do que fai no seu tempo libre, o que fai coas actas do Comité de Praias, eu creo que a maioría dos veciños rurales non o queren saber, así que si intentan non reproducilo mellor. Pero é que non vou entrar, non vou rebaixar ao seu nivel, non vou entrar, mire, señor Rouco, non vou entrar nas provocacións, eu sei que vostede quer provocar, se monta un Cristo, non lle vou entrar, xa levamos varios anos aquí xa no Concello debatindo, non lle vou entrar ás súas provocacións, intenta buscar o minuto de oro, non lle vou entrar. Hai unha proposta que se fixo, quere se levar a cabo, vostedes tamén teñen problema, é que, falar, mira, eu do que queira non dou carnés de nada, eu as miñas conviccións levas na cabeza e no corazón, non as levo na carteira ni no peto, pero, home, que me fale vostede do Ciencia Democrática, que quere que lle diga, é mellor que non o faiga. Pero, ben, non vou entrar a ese nivel de por onde pasan as actas de unhas actas o de se non podemos comprender e tal, non merece a pena, porque ao final o que subxace daqui é que vostedes non teñen ninguna alternativa nin proxecto para Burela e teñen que redar con isto, porque como non poden explicar un proxecto, unha alternativa, teñen que meterse a isto, á lama. Entón, é o que hai, non hai máis que isto. Moitas gracias. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, o señor Piado volveu a poñer palabras na miña boca que non dixen. Pero, bueno, non lle toma mal. Eu supoño, non sei se é por que a propósito ou é que non está pendiente do que se fala aquí. Señor Pillado, a proposta fíxena en xuño de 2023. A acta que se trae aquí hoxe, donde figura que se propuxo esa modificación por parte do xefe da Policía Local, xa me dirán vostedes como o xefe da Policía Local fai estas propostas políticas, pero, bueno, eso xa é cousa miña, non vou entrar aí. A acta que se está falando hoxe é de setembro de 2024. Eu aí non fixe ninguna proposta. É máis, en xuño de 2023 tiven un debate co anterior secretario, no que o anterior secretario me dicía que a ordenanza dicía que eran 3 reunións e eu insistía que eran 4. E ao final repasou a ordenanza e deu unha razón de que eran 4. Pero isto foi en xuño de 23, non na que estamos tratando o señor Pillado. Insisto, non lle tomo mal que poña palabras na miña boca que eu non dixen. Fala das actas, en plural. Eu só teño esta. E teño aí porque se presenta como documentación para tratar este punto no pleno, se non na tiña tampouco. As actas. Non sei, de verdade, eu, se o quero facer a propósito, pareceme ben, porque, bueno, entramos aquí nesta guerra política, un dice unha cousa, outro dice outra, pasamos o momento, pero, bueno, vexome na obriga de corrixir estas cousiñas. Tamén me aludeu antes a señora alcaldesa dicindo que nunca propuxen que se votaran
os asuntos nesa comisión, nese comité. É que nunca houbo asuntos a votar. Excepto este, nunca houbo... No, sí, bueno, ni este, porque é o proceder habitual. Non vou entrar, sí que vou facer un pequeno inciso, pero o proceder habitual é así, chegamos ao comité, bueno, hai isto, vale, pois veña logo. De feito, o ano pasado, na primeira comisión do ano, cando houbera o problema da presión da auga, que non había presión de auga en certas zonas de Burela, se lle botaba a culpa ao gasto de auga nas duchas das playas. Eu propuxera poñer contadores á entrada do suministro de auga das playas para controlar ese gasto e saber se efectivamente procedía de aí esa avería ou non. Na segunda reunión que se fixo en setembro, preguntei por isto. Casualmente non estaba o responsable de Espina e Delfín, que era o que tiña que facer, que, bueno, que unha cousa e outra. Non se fixera nada. E na primeira estaban todos de acordo, sí, pois, hasta apuntaban nas libretas. Dixen, o señor Eiroa propón poñer contadores de auga, isto imagino, que non teño acta, imagino que sería así. Non sei se está posto así ou non, porque a acta non a teño. Resumindo, outra vez, pois, o de sempre, fanse as cousas sin como se fan, tira cochero nada máis. Moitas grazas. Debe ser comodísimo vivir en un mundo no que todo é irregular menos un mesmo. Procedemos a recoller o sentido do voto. Votos a favor desta modificación do regulamento. 6 votos a favor. En contra. 5 votos en contra. Ben, o seguinte punto é información económica financiera, aparece na parte resolutiva, xa trasladei a todos os grupos, que forma parte da actividade de control. E sería información económico-financiera, o expediente 1610, dación de conta de acordos da Xunta de Goberno Local desde o expediente 2025-10 ata 2025-13, dación de conta de decretos de alcaldía, dende 2025-553 ata 2025-795. Pasamos ás mocións, neste caso hai unha moción do Grupo Popular. Paso a palabra ao señor Rouco. Sí, moitas gracias. Esta é unha moción instando ao Goberno local a presentar as contas das festas patronais. Na súa exposición de motivos dicimos o seguinte: as festas patronais de Burela, celebradas a comezos do mes de xuño de 2025, constitúen un dos eventos máis importantes a nivel social, cultural e económico do noso concello. Como ven sendo habitual, o Concello de Burela colaborou activamente na súa organización e financiamento, mediante achegas económicas, apoio logístico e recursos públicos. Por todo o anterior, consideramos oportuno que o Goberno local presente un informe detallado das contas correspondentes ás festas patronais do ano 2025, agora que xa tiveron lugar e existe tempo suficiente para recopilar e organizar a información económica. E os puntos de acordo que traemos aquí son os que siguen. Relación de, primeiro, que o equipo de goberno presente ante o pleno do Concello de Burela do máximo órgano de goberno nun plazo máximo de 30 días a contar dende a presentación de esta moción un informe económico detallado relativo ás festas patronais celebradas o presente ano, nas cales se debe incluir, cando menos, primeiro, a relación de ingresos e achegas económicas recibidas do Concello de outras administracións públicas, patrocinadores, etc. Relación de gastos efectuados desagregados por conceptos, actuacións, infraestructura, publicidade, seguridade, etc. Copia dos contratos, convenios ou acordos asinados en relación co evento, no caso de que existiran. Indicación das partidas orzamentarias municipais utilizadas para o financiamento das festas. E temos un segundo punto de acordo que di o seguinte: así mesmo, solicítase que o informe sexa publicado na páxina web do Concello de Burela e que nos seus medios oficiais, garantindo o acceso público á información por parte de toda a veciñanza. Esta é a nosa exposición de motivos, estes son os puntos de acordo, esperamos contar co maior apoio posible. Moitas gracias. Señora Hijo.
Gracias. Está pedindo que o Concello publique as contas de ingresos e gastos dunha asociación nun evento en concreto? Están pedindo que o Concello publique os contratos privados dunha asociación nun evento concreto? Vou poñer un exemplo. Acaba de ser a Feira Bonito, que, por certo, aproveito para dar a noraboa a Ledicia, aos voluntarios e a todas as persoas que participaron polo gran traballo que fan. Este é un evento co que o Concello tamén colabora, pois é como se piden que presentemos as contas e os contratos que firma, neste caso Ledicia, por ser o organizador da feira. Extraño, canto menos. Recórdolles que as festas patronais de Burela están organizadas por unha entidade de carácter asociativo que xestiona a súa programación e execución. O Concello de Burela colabora, como é habitual, co desenvolvemento das festas patronais a través do apoio económico con unha subvención nominativa incluída nos orzamentos municipais, aprobado no Pleno. Apoio logístico e de infraestructura, como se fai con outras actividades culturais, deportivas ou festivas do municipio. E, por suposto, colaboración institucional. No que se refire ao control e transparencia, decir que toda subvención pública está suxeita no seu correspondente procedimento de xustificación, segundo marca a Lei de Subvencións, vale? A entidade organizadora deberá presentar a documentación requerida ante o Concello, que será revisada polos servicios técnicos municipais. Ese expediente será público e accesible, como calquer outro expediente administrativo. O Partido Popular, nese caso, pode pedir o acceso aos expedientes que considere oportunos. O Concello non é o organizador directo deste evento. Vale? Non ten a facultade de publicar ese informe económico global das festas que están solicitando. O que sí se pode achegar é a relación de partidas municipais empregadas e os conceptos de colaboración asumidos directamente polo Concello, como, por exemplo, a tasa de portos. Desto xa comentamos algunha vez. Vese que o Partido Popular lle interesa moito a parte económica das festas patronais e pareceme ben. Pareceme ben porque é un tema que nos afecta a todos. Pero se de verdade queren axudar e aportar, animos a que se unan á asociación que as organiza e traballen connosco polo pobo desde dentro. Así todos colaboramos e non só saen na foto. Gracias. Señor Pillado. Ben, eu teño que empezar agradecendo ao señor Rouco o esforzo que fixo para cando leu a moción, porque eu, como ademais teño esa pouca capacidade de comprensión que vostede alude continuamente, a min costábame na moción que foi presentada ao estar en castelán, incumplindo a lei, por certo, pois costábame comprendela, entón grazas por traducilo ao galego como fai casi sempre. Claro, porque parece que os incumprimentos son só por un lado, non? Pero bueno, a nós non nos importa que inculpen nese sentido, non van ir presos por eso, creo. Ben, indo un pouco ao rego, e claro, que facendo a reducción ao absurdo podemos dicir, claro, porque as contas das festas de Burela, que eu tamén estou de acordo co que a compañera dixo, de que non tería sentido, porque non só participa o Concello, pero porque as festas de Burela non calquera outra festa, como a festa bonito, como a Feira do Bonito, perdón, como acaba de decir, ou o Xa do Mar, ou calquera outro evento que haxa na vila, ou porque non outro tipo de gasto, do que sexa, deportivo, ou calquera outro tipo de gasto. Claro, pero, claro, se presentamos as contas do Concello, claro, pero que as contas do Concello xa son públicas. As contas dos Concellos en Galicia, bueno, en Galicia, en toda España, en todo o Estado español, son públicas. E encima o Tribunal de Contas fiscaliza as contas dos concellos, se fai informes. E aparte hai que declarar, facer ou presentar a conta xeral. É que iso é o funcionamento. É que as contas xa son públicas. Non ten sentido pedir que se presenten as contas deste outro evento, porque as contas xa son públicas. Entón non sei cal é o interés que hai detrás desta moción, non sei se dubidar ou sementar a dúbida sobre algo, pero que non entendemos a que van esta moción, porque as contas do Concello, como xa saben, están publicadas e vostedes teñen acceso a elas. Por lo tanto, nós temos que estar en contra desta moción. Señor Eiroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Estaba aquí buscando na Lei 39/2015 o tema das lenguas, que xa é un tema recurrente, e non me acordo do artigo que dicía que as dúas linguas en Galicia son cooficiais e que se poden entregar. Quería lelo literal, pero, bueno, quedarán para máis adiante. O que se llevo a facer é un par de preguntiñas á señora Hijo. A primeira é que asociación organiza as festas de Burela? Bueno, a segunda, máis que unha pregunta, un rogo. Si poden explicar o organigrama
organizativo, valga a redundancia. Moitas grazas. Señora Hijo. Sí, sin problema. Está capitaneada pola Asociación de Hostelería de Burela, pero este ano como novidade, como así saliu na prensa, non sei se o chegou a ver ou non, houbo unha agrupación de máis asociacións que colaboraron cun esforzo enorme na xestión destas festas patronais. Foi, por exemplo, Arume, Ledicia, Acia, Dambara, a Coral, a Alfombra Floral. E así, en principio, creo que éramos os que estábamos máis man a man. Tamén estaba a Cofradía, obviamente. É dicir, foi un compendio de todos. Todos estábamos colaborando. E non sei que máis me preguntou. En principio, bueno, Sí, con isto creo que queda contestado. explicar o organigrama, e, bueno, xa que dice que é unha agrupación de asociacións, como se denomina esa agrupación? Pois agrupación de asociacións. Básicamente, a nivel noso. Rematou. Ben. Señor Pillado. Perdón, señor Rou. Muchas gracias por lembrarse de mí, señora alcaldesa. Ben porque os veciños e veciñas de Burela é importante a transparencia neste concello, algo que non se leva a dar dende o comezo deste mandato. É fundamental a transparencia e publicar as cousas. No mandato anterior, vostede, a Concelleira de Economía e Facenda, dixo aquí de viva voz os gastos que houberan nas festas patronais, algo que non era... que facendo un sumatorio xa dixamos en prensa aos veciños, os que quixeran visualizar o pleno, facendo un sumatorio non daban co que dicían que se gastara. Non tuveron problema en dicir dar as súas contas, que non foron as contas reais, as súas contas. Ben, porque falo do tema da transparencia. Novas irregularidades. Acaba de dicir agora, primeiro, que quen capitaneaba todo era a Asociación de Hostaleiros de Burela. Despois que era unha agrupación de asociacións. Bueno, se é así, como é posible que no plan de seguridade das festas patronais de Burela figure aínda a Asociación Cultural das Festas Patronais de Burela, cando xa está disolta? Como é posible? Vostedes son conscientes do problemón no que están metidos? Non teñen nin idea. É máis, dice nese documento que quen a preside é, curiosamente, o presidente da Asociación de Hostaleiros de Burela. Todos os veciños e veciñas que nos están a seguir saben porque o viron ou veron nos medios de comunicación da desgraciado incidente que sucedeu nestas festas patronais. Vostede é consciente do problema no que están metidos. Ten un plan de seguridade que está encabezado por unha asociación que non existe. Non existe, está disolta. E vostede debería sabelo. E despois teñen un suposto presidente desa asociación que non pode ser, porque esa asociación non existe. Pero claro, aquí como se normaliza todo, que máis dá, verdade? A ver se pensan igual as compañías aseguradoras, a ver se pensan o mesmo. O certo é verdade que nós, antes do pleno, estuvamos falando, os compañeros Amaseu e a compañeira, a ver que excusa poñían para non votar a favor deste arroxo de transparencia pola súa parte. Que excusa iban a poñer para non votar a favor? E unha das cuestións que se puxeron enriba da mesa, das posibles cuestións, era esta, que alegou vostede, que era unha asociación privada, que patatín, patatán, vale. Que bonito sería que foran tan exhaustivos co seu traballo como son para poñerlle trabas ás propostas do Partido Popular que traen a pleno e que lle interesan a todos os veciños e veciñas de Burela. Porque aos veciños e veciñas de Burela garantolle eu, porque escoitos na rúa que se interesa o que se gastan, en que se gastan os cartos do Concello. En que se gastan. Pero supoñemos que ou ben lles costa moito facer ese informe ou ben non saben como facelo.
porque outra excusa non pode haber. Repito, hai un follón montado moi gordo co tema das festas patronais. Detrás dele está o Concello de Burela, porque o Concello de Burela apadriñou todo isto, e a ver como se sale deste embolado. A ver como se sale deste embolado. Ao tratarse dun evento de interese público e financiado en parte cos fondos municipais, é fundamental garantir a transparencia na xestión dos recursos e facilitar a rendición de contas ante a veciñanza, algo que non lles gusta nada. Publicar de forma clara os ingresos e gastos vinculados ás festas patronais non só responde a un principio de boa gobernanza, senón que tamén reforza a confianza da veciñanza na administración local. Ademais, se o Concello de Burela ten como objetivo promover a declaración das festas patronais da nosa localidade como celebración de interese turístico, é necesario actuar en consecuencia, adoptando criterios de transparencia, planificación e responsabilidade na xestión de todos os aspectos vinculados ao evento, incluído os económicos, señora Hijo, incluídos os económicos. Moitas gracias. Señor Pillar. Non me merece a pena entrar nas provocacións, simplemente por falar en plan positivo. Quero agradecer, como dixo a señora Patricia Hijo, o traballo de todas aquelas persoas que colaboraron dunha outra maneira na celebración das festas de Burela, que foi un ano para as festas bastante complicado, e ao final saíron adiante. Agradecer ese traballo, falar en positivo e falar de que se ben as festas de Burela marcan un inicio de verán para toda a Mariña, un dos momentos álxidos dese verán é a Feira do Bonito, e de alguma maneira podemos dicir que o verán remata na Mariña co Osa do Mar, así que podemos dicir que grazas ao traballo de moitos voluntarios, moitas asociacións e moitos colectivos desta vila, somos un referente a nivel festivo e cultural na Mariña. Eu creo que iso era o que nos tiña que facer sentir orgullosos a todos e todas as veciñas e os veciños de Burela. Señora Iroa. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Neste punto voume poñer máis serio do habitual, porque sí que é complicado. É complicado. Podo estar de acordo ca señora Hijo cando se di que o Concello non ten as competencias para que se presenten as contas dunha asociación privada. Sí, neso estamos de acordo. As asociacións teñen o deber de presentar as súas contas aos membros da propia asociación, o sea, aos seus socios. Teñen o deber de facelo. Pero aquí con todo isto, creo recordar que plenos atrás se aprobou un punto do día no que se ia tratar de xestionar de que as festas de Burela fosen de interés turístico galego. Creo recordar, digo yo de verdade, corríxame se me equivoco, creo que era galego, era galego, non sei. E un dos condicionantes deses trámites é que había que presentar as contas económicas dos 5 anos anteriores. Eu supoño que esa intención sigue existindo, existindo a intención de que as festas de Burela sexan declaradas de interese turístico galego, pero, claro, habría que facer públicas as contas. O que entendo eu, según o que se acordou naquel pleno. Non sei de que forma, se é aquí neste pleno, se é a través da Xunta de Galicia, que é a quen lle corresponde o trámite, descoñezo a forma, pero as contas enténdese que teñen que ser públicas. Eu tamén me quero sumar ao que dixo o señor Pillado, de felicitar a toda esa xente que traballa para que as festas de Burela se leven adiante. Pois eu particularmente, aparte de asistir a todos os actos que poido, pois tamén me gusta colaborar facendo as alfombras. Normalmente me toca aquí nunha parte en frente ao Concello. Pois estamos aí desde ben cedo pola mañá hasta 6, 7 da tarde facendo unha alfombra hasta que chega o momento que toca ir asearse un pouquiño e prepararse para os distintos eventos. Pero sí que é certo que hai lío aquí. Hai lío porque
un documento está reflexando cosas que non son certas. Se non houvese pasado nada, pois non estaríamos falando de nada, non? Pois estaría eso puxos aí, pois, bueno, pois supoño que sería para salir do trámite, porque, bueno, pedín a señora Hijo que explicase un pouquiño o organigrama, simplemente dixo pois, as asociacións que estaban involucradas. Tampouco se dixo cal era que mandaba máis, en que se colaboraba, como era pois, un pouquiño o funcionamento, pero o problema está en que se fai mención e responsable a unha asociación que non existe. Entonces, aí sí que eu lamento, pero hai que poñerse serio nestes puntos. Despois, volvendo un pouco ao que é a moción en sí, sí, efectivamente, pode estar de acordo co PSOE de que o Goberno non lle pode instar a asociación a facer públicas as contas. Moitas grazas. Señor Rouco, turno de peche. Sí, moitas gracias. Non lle pode instar, pero si pode facer públicas as súas contas, o desglose do que aportou. Eso sí que pode facer. E aquí non vin vontade de que iso sucedera. Non o vimos. Entendemos que non lle pode exixir tampouco a unha asociación que non existe que rinda contas. Eso tamén o entendemos. Porque, polo que se pode ler nese documento, quen encabeza as festas patronais de Burela é unha asociación extinta. É normal que non lle podamos exixir nada. O goberno bipartito non quere transparencia, non quere aclarar as cousas, levámoslo denunciando dende o comezo do mandato, unha vez máis vamos a volver a facelo, e non só neste punto, vérono en puntos pretéritos, vérono en plenos pasados, e o que queira velo a maiores, a maior abundamento, pode abrir o portal de transparencia do Concello e comprobará que as actas que ali figuran dos plenos só chegan ata o ano 22, incluído. 22. A partir de aí, en todo este mandato non hai unha soa acta publicada no portal de transparencia. Nós non a vimos, abrímoslo recentemente estes días e non a vimos. Esa é a transparencia deste goberno. Algo que se está poñendo demasiado de moda neste país, por desgracia. A falta de transparencia. E normalízanse irregularidades. Repito, habendo vontade de facer públicas as contas, polo menos as do Concello, houberan proposto unha modificación da moción, que nós, dende logo, estaríamos encantados de estudiar e valorar positivamente. Pero non foi así. Destruir, como di a señora López Moreno moitas veces, poñer paus nas rodas. A propostas que eu creo que a todas luces son interesantes, positivas e que non buscan nada máis que os veciños e veciñas de Burela sepan como é o vivir do Concello no seu día a día. Como xa dixemos no seu momento, este é un dos eventos máis relevantes a nivel social, cultural e económico da nosa vila. Logo, exixir ao goberno local que estea nese momento a máxima transparencia pública na xestión do mesmo non é só algo necesario, senón que é algo obrigado e que xa debería ter saído do propio goberno local. Non queres facer isto, tal e como sucedeu en anos anteriores, xa o recordei antes, e debemos lembrar neste momento o infortunio da señora Patricia Hijo á hora de dar o balance verbal dos gastos realizados polo Concello nas festas do ano pasado, onde, logo de moito insistir por parte do noso grupo político, se facilitaron en pleno unhas cifras que, en sí mesmas, sumando o que aquí se manifestou, o que ali se manifestou, non cadraban co total que había dito o Concello que se gastara. Lembramos que os convidamos a publicalas para maior claridade dos veciños e veciñas e, de paso, se así estimaban oportuno, rectificar o claro erro no sumatorio que públicamente se puxo de manifesto neste órgano de goberno. Pero nada se fixo. Algo que, por suposto, ao noso grupo político non nos sorprendeu nada, xa que, tal e como levamos denunciando e demostrando ao longo de todo este mandato en numerosas ocasións, a transparencia, señora López Moreno,
non é o seu forte. Moitas gracias. Ben, vostede mesmo se contradice. O tema das contas das festas patronais, e que debe ser a terceira vez que falamos deste tema, poden pedir acceso a todos os expedientes que teñen que ver no Concello con estas contas. As contas explicáronse en pleno, explicáronse nunha nota de prensa. Este ano as festas foron un exemplo de colaboración e transparencia pois nunca antes visto, porque si explicou a miña compañeira que a Asociación de Hostalería capitaneou as festas e vostede, que por certo, cando pideu acceso a este expediente, tiñamos claros todos os do equipo, todos e todas os do equipo de goberno que o que buscaba era lama, e con que se queda? Con un documento que menciona, nin menciona a anterior, o sea, menciona esa asociación, un documento dun expediente que super grueso lanza a pregunta: vostedes son conscientes do problema no que están metidos? Hai un follón montado a ver como se sale deste embolado. Vostede escóitase despois dos plenos. Esas frases que, claro, esas frases non as sube ás redes sociais porque din bastante máis de vostede que de calquera dos que estamos deste lado, gobernando, por certo, dende o 17 de xuño, non dende maio. Dende o 17 de xuño son alcaldesa, teño a honra de ser alcaldesa, sabe por qué? Porque gañamos as eleccións, que vostede aínda pensa que as gañou vostede. Pero, bueno, sabe que debería facer? Ter compromiso cando hai que ter. Debería preocuparse de estar cando realmente hai que estar, porque non estivo. E vostede sábeo. Non estivo cando realmente había que estar. Sin embargo, está preocupado polas contas e saca, en este punto, ademais, utiliza un accidente grave e hai límites que non se deberían traspasar. E un accidente grave non se debería utilizar xamais para facer política, señor Rouco. Xamais. Procedemos a votar esta moción. Votos a Por favor? alusión, señora López Moreno. Digo o que queira. Moitas gracias. Non saque ese tema porque vai salir escaldada o tema da reunión. O ataque claro e contundente que fixeron contra este portavoz ese día. Vostede o seu segundo tenente da alcaldesa. Por certo, que se me convocou a unha reunión de portavoces. A unha reunión de portavoces. E cando cheguei ali, había 20.000 personas. Sendo exagerados. 20.000 persoas. Para ser atacado cando dixen algo que é evidente, que é máis, vostede mesma utilizou en prensa despois con posterioridade, que a decisión era súa, que nós podíamos opinar simplemente, pero a decisión final era súa. Pois, olla, que quere que lle diga? Fun respetuoso, non foron vostedes comigo naquele momento. Por certo, en Lamar, un simple documento, fíxanse do xesto que fixo, un simple documento. Plan de seguridade das festas patronais de Burela non é un simple documento. Xa vou interrumpir. É un documento moi importante que aparece unha línea. Vostede pensa que eso realmente vai a dilapidar todo o expediente e todo o traballo que se está facendo? Vamos a proceder á votación desta moción. Votos a favor. Veron como sutilmente a señora alcaldesa me interrompeu e non tuvo a educación suficiente para deixarme acabar de explicarme. Señor Rouco, acabamos. Esta é a señora López Moreno no seu estado puro. Respéteme, por favor. Respéteme vostede a min, que son concelleiro desta corporación. Moitas gracias, señora alcaldesa. Votos a favor da moción. 4 votos a favor, votos en contra, 6 votos en contra, abstencións, unha abstención. Ben, pasamos xa ao apartado de rogos e preguntas. Temos pendente contestar as preguntas do anterior pleno e imos a proceder con eso. As preguntas do Partido Popular, a primeira era por que non se solicitou a subvención a Prol Rural. Este Partido Popular que nunca se equivoca, pois sí que se solicitou. Sabe que pasa? Que unha vez máis a Xunta de Galicia saca unha subvención por concorrencia non competitiva e que chega
quen non o pide ese día, o pide o seguinte día ás 8 da mañá, xa chega tarde. Xa non hai diñeiro, solamente hai diñeiro para os que chegan primeiro. Sí que o pedimos, pero quedamos fora. Cando se arreglará o camiño dos Castros a Ril? Hai baches e tapas de rexistros tapadas cando asfaltaron. Vale, botouse asfalto en frío, como se fai en moitísimas zonas de Burela, porque o asfaltado en quente, bueno, pois supón unha contratación, temos unha ahora de feito que en breve sairá, e botouse asfalto en frío, como se fai en outras zonas, para mellorar e tapar eses baches. Sí que é certo que o das tapas é a primeira vez que o escoitamos, entón, por favor, o veciño ou veciña que se dirixiu a vostedes ou vostedes mesmos, se saben onde están eses rexistros, fáganolo saber, porque o jefe de obras non é coñecedor, non ten constancia disto. Piden unha xustificación técnica para poñer o badén metálico na baixada de Eijo Garai. Infrinxe as recomendacións técnicas para a súa colocación. Ben, falamos do badén que está antes da rotonda. Existe un expediente que é o 2507 do 2024 no que se recolle a documentación relativa á implementación dunha medida do Plan de Mobilidade. Inclúe a sinalización desa glorieta na rúa Eijo Garai. En ese expediente hai un informe técnico elaborado polo equipo redactor do PEMUS e un informe complementario da xefatura da Policía Local de Burela. O redutor de velocidade está homologado, o lugar de colocación non incumpre ningunha norma, sí que existe unha orde ministerial que regula a instalación de redutores de velocidade, pero o artigo 2 desa orde ministerial di que esta norma será de aplicación en todos aqueles puntos da rede viaria de carreteras do Estado. Non sei que busca unha vez máis con este tipo de preguntas, pero bueno, en todo caso, como se contempla en este expediente, a medida da colocación da glorieta contemplaba un tempo de observación e análise da súa eficacia. A día de hoxe sí que se mostra eficaz, tanto na distribución de tráfico como na reducción de velocidade de paso dos vehículos por diante da Praza do Mariñeiro, e agora que está interiorizada esta medida, sería posible quitar o reductor. Leva ali 8 meses sen ningunha incidencia, pero se quita e hai un accidente porque alguén entrou na glorieta con demasiada velocidade, a quen lle vai botar a culpa entón o Partido Popular? Non o sei. Outra das preguntas era o informe técnico das luces de cor azul dos pasos de peóns, porque parece ser que tamén lles molesta. Estas luces colocáronse inicialmente na rúa Nosa Señora do Carme para sinalizar o carril de circulación cando se coloca esta rotonda da que veño falando, para que os condutores viran pois, esa carga-descarga, non? Que se colocou onde estaba a floristería. En ese momento colócanse luces azuis e tivemos demanda pois, de outros veciños e veciñas de Burela para, sobre todo, pasos de peóns que non teñen unha boa visibilidade, aínda que sí que os queremos facer elevados, como eso tarda máis, pois dixemos, pois vamos a probar coas luces azuis, que parece que algo sí que axudan. En relación á normativa, o 1 de xullo deste ano, do 2025, entrou en vigor un Real Decreto 465 do 10 de xuño que sí que regula este tipo de luces e ponas en verde, amarelo ou vermello. Pero hai que ter en conta que a súa disposición transitoria di que todo aquilo que é anterior a esta norma se pode manter a sinais, bueno, de feito hai cambio de sinais tamén que teremos que ir modificando, pero contempla que a sinalización existente en todos os concellos de España, pois digamos que non está cumplindo unha irregularidade. Ben, adxudicouse unha regularización de fincas de Torrentes por valor de 6.000 euros, pero non se fixo porque algún propietario se negou. Que pasa pois, con estes fondos? Non? Eses fondos non se perden, están retidos e condicionados á posibilidade de retomar esta actuación. A parte, bueno, trouxen aquí, ademais, o proxecto, non é só a marcación dos vértices desta finca, que sí que é verdad que este veciño veu aquí varias veces pedirnos, non, que se lle colocaran os mojones da súa finca, porque hai unha sentencia que en Torrentes que así o define, pero o día que chegamos ali, pois non
non deixou entrar dixo que mellor que non. A maiores ten unha elaboración de regularización de fincas ante catastro e ten tamén unha regularización de fincas en rexistro de propiedade, que isto sí se vai a facer. Co cal, se este veciño ao final non quere que nós lle marquemos a finca, que é o que se fixo con todos os veciños e veciñas de Torrentes, e por iso o Concello se brinda, e ademais por petición del mesmo, a marcarlle, se finalmente non quere, son 1.100 euros máis IVE que evidentemente retornarían para o Concello. Ubicación do mercado. Pois mira, seguimos agardándonos. A ubicación do mercado para baixalo para o centro estaba condicionado a unha petición que lle fixemos a Portos de Galicia en varias ocasións. De feito, estivemos na Coruña, estivemos en Santiago, estivemos aquí en Burela, pedímolo por escrito. A verdade é que xa estaba bastante avanzada co conselleiro Omar, retomarémola agora coa nova conselleira. Temos esa petición para que Portos de Galicia ceda a parcela número 7, que é a que está enfrente do bar Salitre, para o venres do mercado e o resto da semana para aparcamento. Non nos dixeron que non, están valorando, pero está pedido desde fai pois máis de un ano e medio, máis ou menos empezado a negociar e a falar por escrito, e seguimos agardando. Sí que imos a retomar e pedir cita coa nova conselleira, que está poñéndose ao día normal con todos os expedientes, para que nos digan que sí ou que non, máis que nada para poder tomar a última decisión. Preguntas de Son Burela. O contrato do lixo remata en xuño. Bueno, creo que hoxe xa tivo a resposta. Obras de Camiño de Pron, falta o cartel colocouse dali a poucos días. Decreto 2025 recoñecendo de obriga de 8.300 euros pola redacción do Pexón, que modificacións se están a debater. Imos a ter un pleno extraordinario, agardo que canto antes para estas modificacións do Pexón. Que se vai a levar? As principais liñas da modificación é o cumprimento de sentencias do TSJ que afectan a elementos do catálogo urbanístico, a corrección de erros de grafado e incoherencias que había entre planos e normas. Facemos axustes en viarios e aliñacións para adaptar o Pexón á realidade existente. Facemos cambios na ordenación de solo urbano para recoñecer usos reais. Modificacións derivadas de alegacións estimadas de veciños e veciñas e actuacións actualizacións en materia de patrimonio, paisaxe e augas de Galicia tamén. Subvencións do ano pasado. Foron pagadas en febreiro e marzo de 2025. Foron pagadas fora de prazo incumprindo a lei. Aquí agradecería que cada vez que se diga que incumprimos a lei, que se diga que lei exactamente. Esa era unha parte. As subvencións estaban aprobadas, fiscalizadas e co crédito retido no ano anterior. Entón, pagáronse no ano 25, como é habitual en moitísimas administracións. Por que se solicitou a devolución de parte das subvencións de asociacións? Pois a devolución que se pideu foi porque se ingresou unha conta maior da que correspondía, sen máis. E había que correxilo e solicitouse a devolución. É a nominativa do fútbol sala, por que se demorou no tempo? Esta non entendín, porque coa situación que teña o fútbol sala nese momento, intentamos por todos os medios, e conseguímolo, que cobraran dentro da anualidade, non sendo así para o resto dos clubs e entidades, que pola situación do club en cuestión ninguén dixo absolutamente nada, nin ningún club se dirixeu a nós, polo menos para decirnos por que no caso do Burela Fútbol Sala sí que cobrou no 2024. Nada máis. Rematei as preguntas, así que agora agardo as preguntas que teñen preparadas e rogos en este pleno. Señor Rouco. Sí, moitas gracias. Neste caso será a miña compañera Susana Fernández a que expoña as nosos rogos e preguntas. Bueno, os que nos trasladan, máis ben dito. Boas noites. A ver, nas preguntas que nos presentan os nosos veciños, a primeira sería que algún veciño dixéronlles que lles trasladaba que non podían empregar para lavar os lavadoiros públicos que aínda quedaban na nosa vila, e os mesmos queren saber o seguinte: cal é a ordenanza municipal que proíbe o emprego dos lavadoiros públicos que aínda quedan en Burela
na que se di explícitamente iso, que non poden utilizalos. Outra pregunta sería, un ano máis, as múltiples caravanistas que visitan Burela non pode quedarse aquí porque vostedes non xestionaron a creación dunha área de autocaravanas. Logo disto, queremos saber o seguinte, en que estado se atopa a proposta presentada no seu día por este grupo para crear unha área de autocaravanas en Burela? Existe autorización para todas as actividades musicais que se están a celebrar no paseo marítimo arredor da praia urbana? Ata onde o noso grupo puido saber, varias delas foron celebradas sen a pertinente autorización de costas, debido, como non, a que dende o Concello vostedes non fixeron a demanda de comunicar as mesmas a esta administración. Isto supón unha nova ilegalidade, aínda que non lle guste escoitalo, fomentada por este goberno. Cal foi o resultado final das investigacións sobre o acontecido co banco de Cinoche? Xa pasou un ano e nada máis se soubo das pesquisas efectuadas. Gustaríanos saber. Cal é o motivo polo que uns veciños se lles exixe que soliciten as instalacións deportivas municipais para desfrutar delas e outros se lles permite acceder ás mesmas sen ningún tipo de trámite ou comunicacións previas? Concretamente, esta queixa está referida ao uso do campo de herba artificial da Marosa. Pois é moi habitual nestas datas que se vexan por ali persoas que están a usalo sen ningún tipo de solicitude previa, cando a meirande parte da veciñanza para poder usalo debe facer unha comunicación previa. Tamén, como é posible, tal e como se nos indicou, que dependendo de quen pida o uso de instalacións, por exemplo, da antiga Praza de Abastos, para un día en concreto, se lle conceda ou non. Estamos a falar de membros da mesma asociación que pediron o seu uso concreto para un determinado día, o que se lles negou. E ao día seguinte achegáronse outros membros da mesma asociación para a mesma petición e neste caso sí que se lles concedeu o seu uso. Bueno, pode falar co seu primer tenente da alcaldesa que el foi quen estivo a marear a esta asociación. Algo que non é a primeira vez que sucede. Nós vemos que con este tipo de prebendas seguen fomentando que haxa veciños de primeira e veciños de segunda en Burela. Tamén, como é posible que vostedes convocaran un concurso público para a execución da mellora de eficiencia enerxética da Casa da Cultura en marzo do ano 2025, cando o prazo para xustificar os 120.000 euros de axuda que se lles concedeu á Xunta de Galicia para a obra xa había finalizado o 31 de decembro do ano anterior? Gustaríanos saber que lles dixeron aos contratistas que se presentaron ca documentación cando lles notificaron que non se ia executar a obra porque gracias á súa pésima xestión se había esgotado o prazo para executar o 31 de decembro do ano anterior. Tamén nos preguntan os veciños de Burela se é certo que desde que comenzou o verán a policía local non traballa polas tardes. Outra pregunta que nos achegan é que medidas vai a tomar contra as ratas de alcantarilla despois das queixas de varios veciños e comerciantes de Burela. A derradeira pregunta que temos é que, algúns veciños tamén nos trasladan a queixa preguntando cando pensan limpar as beirarrúas das estradas, xa que hai zonas en que a maleza está moi alta e os contenedores de lixo, que xa nombrou vostede antes, están a rebosar. Entonces, non dá boa imaxe, hai insalubridade e, a moitos afectalles para poder acceder ás súas vivendas. E logo os robos que temos é que houbo numerosas queixas que nos fixeron chegar os veciños de Burela pola ocupación indebida por parte do coche da DXT que se está a usar no Concello para multar a veciñanza de diversas zonas claramente reservadas para as persoas con mobilidade reducida. Deuse algún caso en que algún dos funcionarios se enfrentou a algún usuario destas zonas. Por todo elo, dende este grupo,
rogamos máis coherencia e que prevalezan as necesidades daquelas persoas que teñan mobilidade reducida sobre o afán recaudatorio deste goberno local. Tamén diversos veciños do edificio 103-105 da Rúa do Camiño Real pedíronnos que se recolocaran os contedores que están xusto á saída do aparcadoiro de dito edificio, xa que o condutor dun utilitario corrente é incapaz de ver con claridade os vehículos que veñen pola súa dereita segundo salen do edificio. Na Rúa do Cantiño, tanto os alí residentes como boa parte dos usuarios estivais que por alí se achegan para desfrutar da zona, solicitan que na curva que se sitúa preto do paseo marítimo, en dita rúa, se poña un espello para poder ver os vehículos que alí se poden cruzar, xa que a mesma é moi pechada e hai unha pésima visión, sendo habituais, especialmente nestas datas, os incidentes en dito lugar. Bueno, este regulamento tiña que ser aprobado no primeiro trimestre do ano 23, tal e como marca a Lei 2/2023, que vostedes citan nos informes. Vale, e nada máis. Gracias, señor Eiroa. Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. A verdade é que non tiña pensado intervir neste... Perdón, moitas gracias, señora alcaldesa. A verdade é que non tiña pensado intervir neste punto, pero, bueno, visto... Un momentiño, Susana, podes, por favor? Sí, visto que dixo varias cousas que non son de todo correctas, por non decir de outra forma, véxome na obriga de aclaralas. Dixo que non mencionara a lei que estaba incumplindo co tema da subvención do Burela Fútbol Sala. Vou reformular outra vez a mesma pregunta, porque a teño aquí neste documento, exactamente a mesma pregunta como fixen no outro pleno. Cal foi o motivo de que a subvención de 20.000 euros asignada nominativamente ao Clube Deportivo Burela Fútbol Sala en xullo de 2024 se abonase en febreiro de 2025 fora de todo o prazo e incumprindo coa Lei de Subvencións de Galicia? Mencionei a lei, vostede dixo que non a mencionara, tamén dixo que, bueno, fixei un batiburrillo que como se apagara no mismo ano, pero é que non ten nada que ver ca pregunta que fixen, doume por contestado. Moitas grazas. O mismo pasa co tema do camiño de Prón, realmente camiño do Cancelo. Vou volver a reformular a pregunta, que teño exactamente o que dixen, porque eu en ningún momento falei do cartel. Vostede dixo que xa estaba o cartel, e xa está. Bueno, eu en ningún momento fixen preguntas sobre o cartel, dixen que salira na prensa unha nova sobre as obras do camiño de Prón, que realmente se tiña que chamar camiño do Cancelo según o pexón que se aprobara en 2015 neste Concello. As preguntas foron quen facía as obras e a que tramo do camiño iban a afectar estas obras, se era todo o camiño ou era solo a entrada dese mismo camiño. Non falei nada do cartel, non se preocupe, xa me dou por contestado, porque supoño que a obra remataría e vese que foi solo ali a parte máis cercana ao que é a estrada xeral, por chamarlle de alguna forma. Despois tiña máis preguntas, pero hoxe a verdade é que non teño moito máis que engadir, vámoslo deixar así. Que non me fixo caso e se quedou a vernos, pois eu aviseino. Moitas grazas. Ben, as preguntas serán contestadas no próximo pleno. En canto aos rogos, o edificio 103-105, o recolocar os contedores no cantiño, esa curva, por un espello, sí que lles agradecería que se poñen en contacto con nós os veciños ou veciñas sempre é máis cómodo, porque os poñemos en contacto co jefe de obras para poder proceder a facer eso, porque a min non me chegou a petición todavía, entón se nos chega agradecémolo. Vale. Bueno, moitísimas gracias ao persoal que está hoxe aquí traballando para poder facer este pleno posible, ás persoas que aínda nos acompañades aquí no Salón de Plenos e a todos e todas aqueles que nos estades seguindo a través da canle de YouTube. Feliz xoves, moitísimas gracias.